Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos dar logo comezo ao pleno ordinario do mes de outubro. Antes de comenzar cas intervencións dos veciños e veciñas, imos agardar un minuto de silencio por unha vítima por violencia machista en Barcelona. Hai intervencións de veciños. Pero ahora, sí. Imos dar logo inicio ao pleno cas intervencións dos veciños e veciñas previo aos debates dos asuntos. Hai dúas aprobadas hoxe en xunta de portavoces, unha de Alberto Martínez Eiras, en representación do Sindicato Unificado de Policía en Santiago, ao beiro dunha moción presentada polo Partido Popular, e outra de María del Carmen Díaz Sánchez, en representación da Rede Galega de Persoas Refuxiadas, en relación con a moción presentada por Compostela Aberta. A primeira de Alberto, sabedes que a intervención son 5 minutos, co cal, a túa quenda, Alberto, benvido. Sí. Alberto Martínez Eiras, secretario. Se queres. Ben, gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, dar as gracias ao Grupo Popular por presentar esta moción. O que queremos señalar é que desde o Comité Local de Santiago do Sindicato Unificado de Policía, maioritario en Compostela en Galicia, con motivo da moción presentada polo Partido Popular, quere trasladar á Corporación Local do Concello de Santiago o seguinte: dende o 15 de setembro, data na que foron despregados en Cataluña as forzas e corpos de seguridade do Estado para garantir o Estado de Dereito e a seguridade pública, puidemos observar nos distintos medios de comunicación os ataques, acoso e persecución que os sectores independentistas radicais están levando a cabo en diversas localidades, contra membros da Policía Nacional e Garda Civil. Esta campaña, organizada, posto que foi simultánea elixindo os mesmos obxectivos, hotéis, comisarías, casas cuartéis, etc., forman parte dun plan que pretende poñer no centro da presión de determinado sector social a quen se limitaron a cumprir coa legalidade durante o 1 de outubro. Por orden xudicial, o obxectivo derradeiro sería a saída das forzas e corpos de seguridade do Estado de Cataluña, como elemento necesario para que a impunidade poida abrirse paso. Esta práctica de extrema gravidade nunha democracia é propia de dictaduras fascistas. É inaceptable ver como moitos policías eran obrigados a abandonar os hotéis ou as súas residencias temporais, tendo que aguantar todos os días manifestación nas portas e, sobre todo, insultos e amenazas. E sí, hai que dicilo claro, foron votados como auténticos perros, e non se olvidar que foron votados do seu propio país, que é España. Os policías e gardas civil están ali para facer cumprir a lei, nin máis nin menos, e somos os representantes dos cidadáns para facer cumprir as leis, a Constitución en defensa da legalidade, e somos o último eslabón no Estado de Dereito, e se perdemos eso, acabaremos perdendo os dereitos e as liberdades das que disfrutamos a día de hoxe. Por outro lado, o traballo dos Mossos de Escuadra segue sendo de inacción, lasitude, equidistancia e adversión ao cumprimento das súas obrigacións legais.
E sí, todo isto cobrando 600 euros máis que as forzas e corpos de seguridade do Estado, tendo menos competencias e non pasándose tantos anos como nós fora das súas cidades de orixe. Creo que é o momento de que as forzas políticas den un paso adiante e por fin se acabe con este agravio histórico. Porque igual que se felicita moitas veces ás forzas e corpos de seguridade do Estado cando se detén unha banda organizada ou unha célula terrorista ou un maltratador, tamén é bo eso se vexa reflexado no que cobran e xa está ben de promesas incumpridas, legislatura sobre legislatura, e que dunha vez por todas se cumpra o comprometido. No devandito despregue participan 3.000 axentes da Policía Nacional. Deles, 200 saíron das comisarías galegas, e concretamente o grosso está formado pola 8ª Unidade de Intervención Policial con sede na Coruña e Vigo. En total, 150 axentes que, paradoxas do destino, son os mesmos que participaron no rescate e escarcelación das vítimas do accidente de Angrois. Últimamente nos incendios que asolaron a nosa comunidade, ou que participan diariamente no dispositivo de seguridade da capital de Galicia, con motivo do nivel 4 de alerta terrorista no que nos atopamos. Por iso temos que decir alto e claro que basta xa de permitir insultos e a cacería máis rastreira e impune que xamais se veu en democracia contra quen protexe a lei, a cal nos obriga a todos, para que a convivencia non degenere nunha anarquía. Aos partidos políticos resolvan os problemas dos cidadáns e deixen de criticar a quen serve a lei e aos xuíces. Por todo isto, o Sindicato Unificado de Policía súmase á moción presentada de apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado, como garantes do Estado de Dereito. Viva a Policía Nacional e viva a Garda Civil. Gracias. Moitas gracias, Alberto, pola tua intervención. En representación da Rede Galega de Persoas Refuxiadas, vai intervir Miguel Fernández Blanco. Miguel, a súa quenda. Bueno, boa tarde. Eu vou falar no nome da Rede Galega en apoio ás persoas refuxiadas, conformada por 70 ONGs, asociacións, entidades e colectivos sociais diferentes de Galicia, non? Nos presentamos un texto, os diferentes grupos, que creo que quedou con unha moción que presenta Compostela Aberta, na que pedíamos fundamentalmente que esta institución rexeite e solicite a Fundación dos Premios Princesa de Asturias a retirada do Premio da Concordia á Unión Europea por unha serie de razóns que van no texto, pero que vou a enumerar por lo menos alguna delas, non? Primeiro, que o mar Mediterráneo e as fronteiras europeas estánse a convertir en fosas comuns nas que miles de persoas perden as súas vidas. Segundo, que asistimos sorprendidos e todos o vimos en diferentes países europeos a violentas accións policiais e militares contra as persoas refuxiadas nas fronteiras dos países da Unión Europea desde que empezou esta crisis no ano 2015. Calcúlase que aproximadamente 10.000 menores desapareceron en territorio europeo, destas persoas que veñen refuxiadas, que, bueno, simplemente non están. Todavía hai decenas de miles de persoas atrapadas nos países europeos e ao mesmo tempo tamén queremos denunciar o acordo que a Unión Europea asinou, isto é moi importante, con Turquía en marzo do ano 2016, que o que veu a facer foi a convertir ese país con moitas dúbidas sobre o seu sistema democrático nunha especie de campo de concentración na que quedan os refuxiados para impedirlles que cheguen a Europa. Isto, aparte do que supón en sí, está a xerar outro problema importantísimo, que as persoas, como non poden vir por esa vía dos Balcanes, nas que vimos as imaxes esas hai 2 anos que tanto nos impresionaron, o que están a facer é vir pola vía do Mediterráneo, concretamente pola vía de Libia. E entón esas persoas que morren no Mediterráneo, que son, se calcula que unas fijas, máis de 3.000 que se saben, logo hai as que non se saben, o ano pasado, pois proceden de esa ruta porque precisamente se pechou outra ruta, non? Incluso tamén no caso do Estado español.
Aparte deso, queríamos tamén facer mención a un compromiso que tiña o goberno español, como o resto de gobernos da Unión Europea, de acollida de refuxiados, que eran 17.000 no caso do Estado español e 180.000 no caso da Unión Europea, dos que en España só se acolleron a 1983 personas e no conxunto da Unión Europea non chegou ao 25%. O fixeron mellor que nós algúns países porque a nosa porcentaxe só é do 11%. Parécenos que as dúas cuestións, tanto a retirada do premio simbólicamente, non, pero que reflexionemos, non se trata de que hoxe vamos a conseguir que se retire o premio que se dá mañá en Asturias, non, Oviedo, pero sí que reflexionemos a cidadanía, por eso estamos aquí, para reflexionar que a Unión Europea non pode seguir con estas políticas que están a convertir realmente e que además son contrarias a diferentes vai no texto da moción, non as vou a ler agora, pero que son contrarias a diferentes conviccións internacionais que o propio Estado español e a propia Unión Europea ten aprobadas e incluso a veces propostas por eles mismos, non? A moción tamén recolle unha serie de compromisos para o Concello de Santiago, porque nos parecía que tamén era conveniente facelo a nivel local, en concreto, pois cuestiones relacionadas con empadronamento subsidiario, porque a veces isto é un problema para as persoas que non teñen documentación, incremento e posta a disposición das persoas dunha serie de recursos, dos recursos que existen para as persoas en situación de pobreza e exclusión social, posta en marcha de programas de formación específicos, unha ventanilla única para as persoas inmigrantes e, sobre todo, a realización, que creo que vai na moción, dun acto público en recoñecemento das persoas que perderon a vida nas nosas fronteiras todos os anos. Nada máis. Gracias. Moitas gracias a ti, Miguel, pola túa intervención. Como sabedes, os asuntos das vosas intervencións serán tratados logo nas mocións de urxencia, ca sesión máis avanzada. Toca agora seguir ca orde do día. Señor secretario, o primer punto é a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira, que entendo non se encontra na sala. Pasaríamos ao segundo punto, que é a aprobación provisional da modificación puntual da ordenanza especial OE5 Galeras do Pexón no ámbito do antigo hospital. Si faz defensa, Jorge. Moi boas tardes a todos e a todas. Hoxe traemos aquí para aprobación provisional a modificación da ordenanza OE5 do ámbito de Galeras. Este proxecto iníciase esa modificación iníciase no 2015 a raíz do convenio asinado entre este Concello e a Universidade de Santiago de Compostela para a flexibilización de usos a que afectan o edificio para posibilitar e permitir a rehabilitación do edificio. Este documento veu a aprobación inicial no mes de xaneiro do ano 2017. Como sabedes, esta aprobación inicial e hoxe o documento que traemos para a aprobación definitiva fai unha modificación da ordenanza OE5 que foi aprobada definitivamente polo Pleno do Concello de Santiago de Compostela o 16 de xullo de 2001. Na citada ordenanza OE5, a parcela do antigo hospital cualifícase como equipamento de carácter privado coas condicións particulares que se describían que era manter a volumetría e as características esenciais do edificio en canto aos usos. No 2011 apróbase que en edificio exclusivo autorízanse os usos residencial comunitario, asistencial e sanitario. No suposto de que o edificio se organice en dúas pezas fundamentalmente independentes, as condicións de uso aplicaránse a cada unha destas pezas. Neste caso, admítese de xeito complementario o uso hoteleiro ocupando como máximo únicamente unha das dúas pezas. Esta era a condición de usos que estaba aprobada desde o ano 2001 e, como decíamos, a raíz do convenio asinado entre a USC e o Concello de Santiago de Compostela o 30 de xaneiro de 2015, recóllense entre as obrigas do Concello, entre os compromisos do Concello,
que redactará e tramitará unha modificación do OE5 co obxecto de flexibilizar a conservación integral do vello edificio, mantendo a esencialidade do edificio construído, tanto no que se refire ás fachadas pétreas como a súa tipoloxía hospitalaria e, ademais, dos usos complementarios, dos usos considerados na OE5, residencial, comunitario, asistencial, sanitario e todos aqueles que se describen no artigo 135 do PSON, introducirase tamén como uso permitido o terciario. A finalidade desta proposta era poñer en uso e evitar que seguira a degradación do edificio, permitir a súa rehabilitación con esta flexibilización de usos. A flexibilización de usos viña pola introducción do carácter terciario, comercial, na planta baixa do edificio e ampliando tamén na ala que tiña un uso hoteleiro a posibilidade de que pudera ter un uso terciario comercial, esa ala comercial e de oficinas, perdón, uso terciario de oficinas, esa ala que tiña uso hoteleiro, quedando sempre un 50% do edificio reservado para ese uso asistencial comunitario. Despois da aprobación inicial, sométese o proxecto á exposición pública e da exposición pública aparecen unha serie de alegacións, informes tamén das administracións correspondentes que fan que se introduzan lixeiros cambios no documento de aprobación provisional que hoxe traemos para aprobación. Como decía, despois de ser sometido aos distintos informes, con data 24 de agosto, recibiuse o informe da Dirección Xeral de Ordenación de Territorio e Urbanismo que achega todos os informes previos, entre eles o da Dirección Xeral de Patrimonio, que fai algunhas consideracións en canto á solución da ordenación proposta. Neste informe da Dirección Xeral de Patrimonio indícase que, tendo en conta que é necesario e bon buscar o equilibrio, propoñíase no plan a ampliación na ala norte, na parte traseira, dunha altura, e a Dirección Xeral de Patrimonio nos suxire que, tendo en conta que a ala sur xa era unha ampliación que se fixera despois do remate do edificio, que estaba descontextualizada, o máis lógico sería eliminar esa ampliación do ala sur, rebaixar tanto na ala sur como na ala norte a mesma cota, e ese aproveitamento que se poñía nesas dúas alas que pasase a estar na planta baixa. Esta é unha das alegacións fundamentais da Dirección Xeral de Patrimonio, ademais de outras que atañen ao que ten que ver as componentes volumétricas, definición de cubertas e definición de outras partes do edificio, que remite a súa redacción específica nun proxecto, porque terá que ser informada por Patrimonio xa que o edificio pasa a estar catalogado dentro do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Por parte das alegacións veciñais, hai unha alegación de Luis Miguel Fontal Vázquez como administrador de asteriscos, na cal pide diversas cousas ao longo de 12 puntos. Unha delas é a introducción de usos de vivenda e ampliación de uso hoteleiro a totalidade da parcela, decisións que entendemos que cambiarían sustancialmente o proxecto e que non tería sentido introducilas dentro nesta fase, porque necesitarían volver a unha tramitación desde o principio, e despois fai outras alegacións para corrección de distintos puntos que son estimadas e que despois digo en que se concretan na totalidade. Por parte dos veciños tamén hai unhas alegacións do edificio, veciños do edificio situado na rúa Marie Curie, que fundamentalmente alegan tres cousas: que non se aumente de altura o volumen que dá ao norte, respectando ao envolvente xeral, que non se permite a ocupación das zonas libres privadas na fachada leste polos elementos verticais, e tamén mostran a súa disconformidade a introdución dunha nova área de aparcamento colindante co hospital, co edificio antigo hospital. Do análisis de todas as alegacións, tendo en conta as peticións de todos os alegantes e tamén o informe da Dirección Xeral de Patrimonio,
enténdese que ten sentido recoller algunhas que paso a expoñer dunha forma máis somera. Por un lado, faise unha modificación da volumetría suprimindo a parte da última planta do corpo sur e a posibilidade de ampliar a metade do corpo norte de tal forma que cesa unha ocupación menor que rebaixe e evite tamén os problemas de desolamento que nos transmitían tamén os veciños do edificio de Marie Curie. Plantésase unha ampliación da reserva de aparcamento colindante co edificio. Esta reserva de aparcamento plantésase así porque polas características funcionales e tipolóxicas do edificio concédese a posibilidade de excluir a dotación das plazas de aparcamento necesarias que tería que ter este edificio por estes usos e como é máis importante a protección tipolóxica do edificio, para poder facer sótanos enténdese que sería necesario derrubar a estructura, que non sería un coste razonable, polo tanto, para poder facilitar a tramitación do proxecto, exímese da necesidade desas plazas de aparcamento, pero dótase da posibilidade de facer un aparcamento na parcela colindante que podería albergar esas plazas de aparcamento necesarias. Aclárase tamén unha petición que nos fai a empresa Asteriscos SL, que sería a posibilidade de compartir servicios comuns entre os distintos usos ou tamén da execución por fases, e contestase que sí será posible compartir servicios entre os distintos usos, e tamén que pode haber unha execución por fases sempre cando responda a un proxecto unitario e poda ir sendo entregado respondendo a ese proxecto único. Adóptanse as modificacións da ficha expresados pola Dirección Xeral de Patrimonio, como decía, pasa a ser catalogada e deixa redactada de outra forma diferente, máis garantista, como teñen que ser as cubertas a formalización do edificio, sobre todo dicindo que terá que obter sempre informe previo de patrimonio. Ademais desto, justifícase a motivación do interese público desta actuación, e con todo eso, con todas as modificacións que non teñen carácter substancial, que son resultado, como decía, das achegas dos informes sectoriais e do trámite de participación cidadá, e polo que traemos a aprobación inicial, porque estimamos a aprobación provisional, porque se estima que non é necesario a apertura dun novo trámite de exposición pública, porque son modificacións de carácter non substancial. Por lo tanto, a proposta que os traemos sería aprobar provisionalmente a modificación puntual da ordenanza especial OE5 de Galeras do Pesón no ámbito do antigo hospital, coas modificacións respecto ao inicialmente aprobado que se describiron anteriormente e que figuran xa incorporadas ao documento reformado que se somete a aprobación. O acordo deberá adoptarse co voto favorable da maioría absoluta. En segundo punto, remitir o expediente completo debidamente diligenciado á Consellería competente en materia de urbanismo para que emita o informe preceptivo e vinculante previo ao acordo de aprobación definitiva que adoptará, no seu caso, o Pleno Municipal. Moitas grazas. Gracias, Jorge. Rubén Celas, o Quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Eu vou intentar ser o máis breve posible porque, polo menos desde que eu son concelleiro, creo que esta é a quinta ou a sexta vez que abordamos o futuro do vello Hospital de Galeras neste pleno, e moito me temo que non vai ser a última, polo que intentarei non repetir algúns dos argumentos que sustentan a nosa posición política, que por outra parte é sobradamente coñecida por todos e todas vostedes, e que temos expresado, ademais, con fondo de detalle no debate da súa aprobación inicial, xa como comentaba o concelleiro, a comezos do presente ano. A nosa posición foi contraria no seu día á proposta de ampliación de usos que plantexaba o anterior goberno do Partido Popular no anterior mandato, e a nosa posición foi e é contraria á ampliación de usos que propón o actual goberno de Compostela Aberta. Por suposto que para o BNG é moi importante que se actúe sobre este edificio, porque somos conscientes de que é un edificio singular, que máis alá do seu valor arquitectónico ou patrimonial ten un valor
de tipo sentimental moi importante para esta cidade e que aparte está nunha situación de deterioro moi grande e nunha situación de desuso e de cuasi ruína desde hai 15 anos, non? E que, por lo tanto, incluso hoxe constitúe casi que un problema, non vou dicir de seguranza pública, pero desde logo non é bo que se siga a deteriorar, non? E, por suposto, que tamén o Bloque Nacionalista Galego non é insensível a importancia que ten nun contexto económico-social como actual que se poidan emprender actividades económicas na nosa cidade que se sean capaces de xerar postos de traballo directos e indirectos. Mais cremos que as cousas non se fixeron ben desde o principio e que hai moitas posibilidades de que o que non comezou ben que tampouco remate ben. Nos críamos, agora o cremos moito máis desde que o señor Feijóo anunciou polo menos a vontade política, despois xa veremos se esa vontade política se transforma en algo palpable, pero polo menos ten anunciado a vontade política de facer unha nova residencia para persoas maiores en Santiago de Compostela, en concreto no barrio das Fontiñas, nos criamos e cremos, xa digo, agora máis, que o ideal sería manter un centro público, de xestión pública, neste edificio con un carácter socioasistencial importante, que pudera ter, como xa temos explicado outras veces, residencia maiores, centro de día, prazas para crónicos de media e longa distancia, prazas para familiares de enfermos, que pudera ter unha parte, como xa estaba contemplado, residencial comunitario, especialmente dirixida a persoas maiores, ou incluso prazas de vivendas, como estaban contempladas tamén inicialmente nese CEGADI, que non acaba de abrir nunca, para persoas con discapacidade. Nos cremos que, unha vez que eso se entendeu que non era posible, nos cremos que non se guerreou o suficiente, que a solución proposta non é a máis correcta. Desde logo, unha proposta que eu creo que non é válida para aqueles que defendemos unha saída pública e de servicio público para ese edificio, pero creo que tampouco vai ser válida para quen defende unha saída privada e uns usos privados para o mesmo. Por lo tanto, eu o que agardo que máis cedo que tarde se poida atopar unha solución que sexa viável e que sexa compatible co que busca a cidade e co que busque legítimamente un promotor. Dito isto, e con respecto á última parte da intervención do señor concelleiro, con respecto ás alegacións, ven a dicirnos que as alegacións son todas menores. Eu hai algunha que non me parece tan menor. Outra cousa é que eso teña que ter ou non un trámite de audiencia para alegacións, que podo coincidir en que posiblemente formalmente non faga falta. Agora ben, a autorización de compartir usos en función de como se materialice e a autorización de execución en fases tamén en función de como se materialice poden dar resultados moi diferentes. Entonces, a min eso non me parece menor e eu creo que se algún día se chega a executar isto, creo que o Concello debería ser especialmente vixiante a respecto desa execución. As outras cuestións que plantexa o concelleiro creo que son correctas, creo que a cuestión volumétrica desde logo non empeora e despois, todos e todas sabíamos que aí había un problema concreto co aparcadoiro, quero dicir, se se pide que a fachada non se pode tirar, facer un aparcadoiro subterráneo debaixo dun edificio que a estrutura fundamental non se vai a tocar, non é precisamente doado nin barato. Por lo tanto, a solución que plantexa o concelleiro, que é a que se plantexou inicialmente de facer ese aparcadoiro subterrado na parcela colindante, para nós non é o problemático, para nós é o problemático, e o temos dito por activa e por pasiva desde hai moito tempo, é que creemos que non hai un estudo serio, riguroso, do impacto en materia de mobilidade no conxunto da zona que suporía unha solución deste tipo. Ese estudo xa o demandamos no seu día cando se intentou facer unha famosa rotonda nese entorno e creemos que sigue sendo necesario. A Rúa de Galeras é unha das rúas máis conxestionadas desta cidade, en hora punta todos sabemos o que acontece e eu creo que esa sería unha das cuestións que tamén debería estar presente a hora de como executar, no caso de que algún día se chegue a executar este proxecto. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes.
Grazas, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeros e compañeros de corporación. Bueno, o Grupo Municipal Socialista xa ten expresado o seu posicionamento político con respecto a esta proposta. O fixo nos diferentes plenos nos que se tratou esta cuestión e que nos precederon e, polo tanto, nos remitimos as actas deses plenos. Non o imos repetir. O que si queremos é expresar o noso desexo de que esta modificación que se presenta nos entendemos que é para aprobación provisional. Vale, para aprobación provisional, esta modificación que se presenta permite recuperar, non xa rehabilitar, sino algo moito máis, recuperar un edificio singular da arquitectura hospitalaria de mediados do século pasado, século XX, e que permita tamén axudar o desenvolvemento económico e o incremento da vida social precisamente na zona de Galeras. O noso grupo respeta a ponencia técnica can súas aclaracións con respecto ás alegacións presentadas e aquelas que se rexeitan e aquelas que se incorporan e, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Señor Agustín Fernández. Boas tardes. Ben, o noso grupo sigue a considerar prioritaria para a cidade a resolución do uso e tamén a posta en valor deste ámbito do antigo Hospital de Galeras. Seguimos mantendo o desexo de atopar unha solución, tal e como pusemos de manifesto cando iniciamos dende o Goberno a principios de 2015 os primeiros pasos para facer viable un proxecto de futuro que fixese compatible os intereses da Universidade como propietaria do edificio dos terreos cos da propia cidade. En definitiva, que poidera xerarse unha operación no que a Universidade obteña uns recursos, cuestión que está xa resolta, e que a cidade resolviera un burato negro do seu urbanismo, cuestión que ainda está por resolverse. A nosa actuación estivo presidida desde o inicio polo diálogo e o consenso, o que nos levou a asinar en xaneiro de 2015, como suliñou o concelleiro, aquel primeiro protocolo entre o Concello e a Universidade aprobado polo Pleno que fixaba as condicións da modificación da ordenanza de 2001 para facilitar a venda da propiedade mantendo como condición a conservación dun edificio emblemático para Santiago e toda a súa bisbarra. O noso interese por manter o edificio e a edificabilidade permitida, ampliando os usos permitidos para gañar servizos na zona de forma racional, levounos a apoiar a aprobación inicial da modificación puntual que propuso este Goberno en xaneiro deste mesmo ano. Considerábamos naquel momento que coa modificación a Universidade poderá desenvolver os seus plans de futuro e o Concello poderá recuperar para a cidade un edificio singular e incrementar as posibilidades económicas e de calidade de vida deste ámbito e do conxunto da cidade. A tramitación da modificación continuou ao longo destes últimos meses co período de alegacións onde se presentaron dúas propostas diametralmente contrarias ou ao menos diverxentes, a que formula a propia empresa e a que formula a veciñanza da zona. Non imos cuestionar o ditame dos técnicos municipais, sin dúbida realizado co mellor dos criterios, pero non podemos esquecer a nosa desconformidade coa forma de levar esta tramitación por parte do Goberno. Na nosa opinión, o Goberno non lle prestou a dedicación que un tema deste calado merecía, abandonando a liña de diálogo e de consenso co que se viña abordando esta cuestión. É curioso que un goberno que apela tanto a palabra diálogo e ao consenso, pois non o practique nun expediente desta natureza, non? É sorprendente, tendo en conta, ademais, que, como suliñou o concelleiro, require unha maioría absoluta e o goberno está en minoría. Para nós houbo escaso ou nulo diálogo coa veciñanza, coa empresa, coa universidade e mesmo cos grupos municipais. É certo que hoxe agradecemos esa información, o alcalde na Xunta de Voceiros trasladou algunhas cuestións ao respecto desta operación. Non podemos esquecer, e nós temos claro, que calquera modificación sustancial que se pretenda nas condicións que xa foron flexibilizadas pola modificación acordada podería alterar as condicións nas que se levou a cabo a licitación inicial o que podería cuestionar a validez xurídica do procedimento. A tramitación debería ter en conta estas cuestións e nós entendemos que non foron suficientemente valoradas ou descoñecemos si o foron, posto que non tivemos ninguna información ata hoxe mesmo. Somos conscientes da importancia de que a cidade non perda ninguna oportunidade de desenvolver e pechar o deseño urbano desta zona, recuperando un edificio singular e abrindo novas oportunidades para o conxunto da cidadanía, pero non concordamos coa tramitación realizada nos últimos meses polo Goberno.
É unha obriga, na nosa opinión, deste goberno xestionar e liderar. Se necesitara eventualmente a colaboración deste grupo, contaría con ela, por coherencia, pero non foi solicitada. En todo caso, imos a apelar precisamente a esa palabra, a coherencia. Imos manter a nosa posición neste tema, pero deixando claro que o goberno debe adoptar, na nosa opinión, unha actitude proactiva para evitar que se sigan acumulando anos e anos a unha situación de abandono dese ámbito da nosa cidade. Nos creemos que, sin dúbida, é responsabilidade do goberno non perder esta oportunidade. Moitas gracias e máis nada. Muchas gracias. Segunda quenda, Jorge. Gustaríame decir que ao longo de todo este tempo nos deixamos que os técnicos traballasen. Mentras tanto, tuvemos máis de 5 reunións cos propietarios do edificio para intentar que as súas alegacións foran encamiñadas ata onde era posible. Entendíamos que ampliar o uso hoteleiro ou introducir o uso de vivenda ou cambiar a distribución dos usos alteraría totalmente aquel proceso de venta, que non tiña ningún sentido en un trámite entre aprobación inicial e provisional introducir eso, porque volvería o expediente ao inicio. Entendíamos que eso non era posible, pero sí mantivemos durante todo este tempo esas conversas cos propietarios e tamén ca veciñanza para dar contestación ás súas alegacións. Entendemos que se seguiu o proceso técnico con os informes correspondentes e, polo tanto, creo que é ata onde debe chegar un goberno, deixar que os técnicos informen sin que se altere o que son as condicións da propia modificación que ven impulsada, tal como din, polo acordo firmado polo goberno anterior no 2015. Con respecto ás aportacións de Rubén, eu só quero recordar outra vez, porque como el sempre di que recupera unha e outra vez, como se non tiveramos debatido suficiente sobre isto, gustaríame recordar que no ano 2001 ustedes votaron a favor, o seu grupo político votou a favor desta aprobación desta ordenanza que introducía o uso hoteleiro nun 50% do edificio. Non foi este goberno de Compostela Aberta, foron o seu grupo de goberno o que votou a favor da introducción do uso hoteleiro nun 50%, e sigue estando igual un uso hoteleiro do 50% ao que se lle restará o comercial de planta baixa e o mismo 50% de uso asistencial e residencial comunitario. Por lo tanto, este goberno non cambiou nada en canto a esas condicións e poderemos traer cada vez que veña este tema, seguiremos falando do mismo, pero recórdolle que foi o Partido Socialista e o BNG os que aprobaron no ano 2001. E eu, personalmente, tamén estaría moi de acordo, e creo que a veciñanza do barrio, e creo que todo o grupo de Compostela Aberta, e posiblemente todo o pleno, con que ese edificio acollera esa residencia para persoas maiores e un centro de día. Pero, repito, o que aprobou que no 2001 eso fora de titularidade privada, e cando pon privada quere dicir que os titulares privados poden facer con ela o que crean dentro das condicións urbanísticas, foi o Partido Socialista e o BNG. Por lo tanto, a mí me gustaría que eso fora un centro para persoas para persoas maiores, pero é unha decisión que lle corresponde únicamente ao propietario e a outra administración, que sería a Xunta de Galicia, que ten toda a capacidade para poder negociar cos propietarios e poñer aí un centro de día. O goberno así o transmitiu. Por lo tanto, este goberno estaría encantado de que a propiedade destinara ese 50% a unha residencia de terceira idade. Pero, por desgracia, é un edificio de titularidade privada na que eles teñen esa capacidade para negociar ca Xunta ou calquer empresario privado para obter a rentabilidade que les estima oportuno. Por lo tanto, espero que non teña que vir isto máis veces e seguir recordando que o uso hoteleiro ven desde o ano 2001 e a titularidade privada tamén apoiada polo seu goberno. Sin entrar a valorar que durante 4 anos do goberno bipartito, no que o vicepresidente Anxo Quintana asumía as competencias de benestar social, tampouco fixo nada para instalar aí un centro para persoas maiores. Segunda quenda, Rubén. Sí, por favor. Claro, é que hai que aclarar unhas cantas cousas. Pareceme o colmo que fagamos algunhas valoracións de tipo político, porque os que estamos aquí somos políticos, despois farei a diferencia entre políticos e técnicos. Mire, ese goberno bipartito, co Bloque Nacionalista Galego tendo responsabilidades de servicios sociais, mire usted por onde voulle dar 3 datos, nada máis.
o día 16 de novembro cumpríanse 10 anos da construción da Volta do Castro, a última praza de residencia pública de persoas para a terceira idade feita en Santiago de Compostela. A última. A última. Claro, as últimas prazas de escolas infantís públicas feitas pola Xunta de Galiza en Santiago son precisamente daquela consellería. As últimas vivendas, e usted o sabe perfectamente, de protección pública da Xunta de Galiza en Santiago son dunha consellería daquel goberno do Bloque Nacionalista Galego. Entón, home, por favor, un poquinho de, por lo menos, de non memoria selectiva. Dito isto, claro, a diferencia dos técnicos e dos políticos é que os técnicos teñen procedementos reglados e teñen que facer o seu traballo. E os políticos tamén temos que facer o noso traballo. E o traballo fundamental dos políticos é buscar solucións aos problemas. Entón, é evidente que Santiago tiña un problema con ese edificio. E a responsabilidade política é buscar unha solución. Despois podemos discutir se a solución é a mellor ou a peor. Pero a responsabilidade política é intentar buscar unha solución. Vale, ben, ese edificio que leva 15 anos parado é titularidade da Universidade de Santiago de Compostela, vale? Que non unha empresa calquera, precisamente, non? Eu creo que a responsabilidade política é intentar buscar solucións políticas como nestas cidades se teñen buscado para un sinfín de propiedades, titularidade da Universidade, titularidade do Consorcio, titularidade da Diputación, da Xunta ou do propio Concello ou privadas, non? Por tanto, eu creo que había outro tipo de cuestións que eran cando menos explorables. Non se fixeron, perfecto, non hai ningún problema. No momento, e agora tenemos a oportunidade de ver se hai outras posibilidades, non? A resposta que a nós sempre se nos deu por parte do goberno municipal naquela altura do Partido Popular é que a Xunta de Galiza non ia construir ningún tipo de praza pública nova de vivendas para persoas de terceira idade. Esa foi a resposta oficial a todo isto, non? Entón, eu creo que, desde logo, non vou dicir que o barrio de Fontiñas non este necesitado de servizos, pero todos e todas sabemos que unha residencia de persoas da terceira idade a localización non é o fundamental a respecto do servicio que presta, non? Bueno, pois eu creo que me parece bastante sensato, lóxico e factible que se a Xunta de Galiza vai a construir unha residencia para persoas maiores nova do Trinque en Fontiñas, pois unha das solucións posibles, no seu día, pois podría ser plantexar que a Xunta de Galiza mercase ese edificio á Universidade de Santiago de Compostela. Eso é política. Eso non lle corresponde aos técnicos. Os técnicos lle corresponde informar isto. E, por certo, eu estou de acordo co criterio técnico neste caso. Ahora, di vostede, oiga, eu non fun quen autoricei a cambiar os usos para que poida haber uso comercial na planta de abaixo. Eu non fixen eso. Vale? Entón, cada un, bueno, pues, que as súas responsabilidades no seu momento. Dito iso, como dicía antes, a política está para resolver problemas. A mí o que me preocupa é que creo que a solución que se trae en riba da mesa nin vai a solucionar o problema que plantexo eu, nin vai a solucionar o problema que se plantexa pola parte privada, porque, claro, decía o compañero Paco Reyes que isto que permite recuperar o edificio. Claro, permite recuperalo se hai alguén que este disposto a recuperalo, ¿no? Esa é a cuestión. A mí me pareceme ben, e eu suscribo o posicionamento técnico que hai no trasfondo deste asunto. Ahora ben, a solución de cidade, desde logo, tampouco é que iso quede empantanado outros 15 anos. Creo que eso tampouco é. Entonces, eu creo que isto que pode marcar é un punto de inflexión, para retomar isto tamén desde o principio. E eu creo que hai outras posibilidades máis das que exclusivamente están en riba da mesa. Creo con sinceridade e creo que se pode facer o esforzo que non se ten feito ata agora nese sentido. E en calquera caso, pois o tempo acabará dando e quitando razóns, non? E oxalá non volvamos a falar deste edificio neste pleno, moito me temo que non vai ser o caso, e oxalá pois a solución definitiva, sexa cal sexa, mire por onde, pois veña máis cedo que tarde. Gracias, Rubén. Don Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Non tiña pensado intervir, pero gustaríame clarificar dúas cousas, non? A primeira, que o que dixo na súa primeira intervención o compañeiro Paco Reyes foi que nos, o Grupo Socialista, manifestábamos o noso desexo de que esta modificación permitira recuperar un edificio singular da arquitectura hospitalaria de mediados do século pasado. Vale?
Iso é o que dixo. E, ademais, tamén o desenvolvemento económico e da vida social na zona de Galeras. Iso é o primeiro que dixe. A outra aclaración que gustaríame facer é a seguinte. Bueno, cando se fala dun centro de día, polo tanto se comenta por que naquel entón o anterior goberno, o goberno progresista nesta cidade, pois tomou aquela decisión con respecto ao plan parcial desta finca, pois o certo é que o centro de día estaba previsto que fora público o antigo asilo de Carretas. Hoxe, alguén vai ter que explicar, pero dende logo non vai ser o Partido Socialista, convertido en albergue de peregrinos, cando que estaba previsto era que fora centro de día precisamente para a xente do casco histórico, para os nosos maiores do casco histórico. Vale? Segundo, o hospital, que xa o temos falado, pero o hospital de media e longa estadía está previsto no plan director do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, precisamente o carón dun centro hospitalario de agudos, que ten bastante máis sentido, como así se está a facer en outros países da Unión Europea. Tampouco é o Partido Socialista quen ten que dar explicacións porque dende o 2010 o plan director do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago desapareceu dos orzamentos da Xunta de Galicia. Que resposte quen teña que facer. Con respecto á residencia da terceira idade, non somente de Fontiñas son necesarias máis, sabe perfectamente o concelleiro Rubén Cela que particularmente o goberno progresista ten ofertado a Xunta de Galicia varias parcelas para construir residencias da terceira idade, tanto de válidos como de asistidos. Por lo tanto, esa é a clara resposta de por que se tomou unha decisión nese sentido, porque as outras solucións estaban previstas, outra cousa é que alguén vai ter que explicar, non o Partido Socialista, insisto, porque esas solucións non se levaron adiante. Mais nada, moitas gracias. Paco. Señor Agustín Hernández. Bueno, pues pasaremos a votación, señor secretario. Votos a favor da aprobación provisional da modificación puntual da ordenanza especial OE5 Galeras de Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do antigo hospital. Votos a favor. Grupos Compostela Aberta, PP, PSOE. Votos en contra. PNG, abstencións non se producen. Aprobado con ese requisito de maioría absoluta do número legal de membros da corporación. Gracias, señor secretario. Según o acordo da Xunta de Portavoces, o punto 3 e o punto 4 da orde do día non se vai a someter a debate, tan solo a votación, así que se sometemos a votación o punto 3 e o punto 4, señor secretario. Sí, punto 3, aprobación definitiva do estudio de detalle da parcela NA01C do Quinteiro 2140, Parque Empresarial da Xonlla. Votos a favor. Unanimidade. Aprobado por unanimidade. Punto 4, aprobación provisional da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal para o sinalamento de alineacións na N525 tramo 1 núcleo da Susana. Votos a favor. Unanimidade. Pasaríamos ao punto 5 da orde do día, que é a aprobación provisional da modificación da ordenancia fiscal 101, imposto sobre bens inmobles, que vai a defender o Partido Popular e para o cal hai unha alegación presentada polo Grupo de Goberno de Compostela Aberta. Non sei quen vai facer a defensa. Manuel, na súa quenda. Sí. Vou ser breve na intervención, non porque o asunto non... Perdón, Manuel, dígame, señor secretario. Non pode alterarse, pero teóricamente o primeiro que se defende a enmenda según o regulamento, pero se están de acordo, non sei como. Non, porque isto non é unha proposición ni unha moción urxente. Esta emenda está presentada en forma pode debaterse e pode votarse, claro. É o que di o regulamento, Quero decir, isto que di o regulamento, se o presidente está de acordo, os grupos políticos están de acordo, eu tampouco vou a decir nada se queren intercambiar ou cambiar a orden de intervencións, etcétera, pero quero decir, o que di o regulamento é que primeiro se expón a enmenda, despois, bueno, é decir, bueno, eu foi unha mágoa non convidar o señor secretario de Xunta de Portavoces. Claro, pero
Claro, eu entendo que el fai unha diferenciación entre o debate e o que son mocións ou proposicións, non? No que é a tramitación da propia emenda, que se teria que debatir e votar antes. Es decir, as emendas, as proposicións e mocións de urxencia ten que aceptarlas o propoñentes as emendas, pero isto é un asunto de orde de día normal, e poden presentarse emendas, claro. Mantemos o da mañán, sí. Mantemos o da mañán, que quede a aclaración do señor secretario, por un pouco en base ao acordado. Se a presidencia están de acordo, os máis están de acordo, evidentemente, non serei o que diga. Manuel, perdón, espera que volvo a empezar. Dalle. Nada, pois decía que iba a ser breve, non porque o asunto non fora importante, sino porque xa se debatiu neste pleno. Hai que recordar que esta é unha proposición que presentamos en decembro de 2016, debatiuse aquí en abril de 2017 e agora a ver se a aprobamos inicialmente, porque a nosa idea era que entrara en vigor para o exercicio 2018, non? Entonces, brevemente, para explicar a proposición que xa foi manifestada no seu día, a regulación actual deste Concello con referencia ao imposto de bens inmobles establece unha bonificación para as familias numerosas que non ten en conta unha petición das propias asociacións de familias numerosas, que é a renda per cápita, é dicir, dividir os ingresos de cada familia en función do número de membros. Además, hai que ter en conta que, de acordo co disposto na Lei do 2003, que regula o tema das familias numerosas, hai outros conceptos de familia numerosa, como, por exemplo, aquelas que teñen un adulto con 2 fillos e un sexa, por exemplo, un discapacitado, ou 2 persoas que sean discapacitadas e que teñan 2 fillos. Entón, desde ese punto de vista, nos fixémonos eco dunha petición das propias asociacións, tras haber falado con elas, e presentamos unha proposición na que se ten en conta o que é a renda per cápita, é dicir, o número de membros de cada familia numerosa dividirase entre os ingresos que teña esa familia. Introducimos tamén o que é o tema dos discapacitados, é dicir, naqueles supostos nas que unha familia, un adulto con 2 fillos e un deles sexa un discapacitado con unha discapacidade superior ao 65%, este será computado como 2 persoas á hora de efectuar os cálculos correspondentes, ou, se ten unha minusvalía entre o 33% e o 65%, será computado como 1,5 persoas. Incrementamos os tramos para facer o que é a bonificación máis equitativa desde o noso punto de vista. Hai que ter en conta que os últimos tramos o que establecen son bonificacións do 30% e do 10%, que o 10% é prácticamente non ten tanta repercusión. E logo introducimos tamén o que é un tope no valor catastral que tampouco estaba regulado con anterioridade. Entonces, frente a este tipo de bonificacións que presentamos, presentouse unha emenda por parte do equipo de Compostela Aberta, unha primeira con referencia ao que é o tema do tope do valor catastral, que se rebaixa considerablemente, o propio informe da Tesorería xa pon de manifesto que se aplicara ese tipo de emenda, pois veríase reducido nun 31%, pasarían só a 55 recibo dos 80 actuais. Unha segunda relativa a que eliminar un tope de idade para o tema dos discapacitados, que se puña en 25 anos e co cal non temos ningún tipo de inconvinte en incorporala a nosa proposición e o ditamen que fixo a Comisión Informativa correspondente. E logo un terceiro que é o de eliminar o último tramo do 10% das bonificacións, que a vista do informe do Tesoreiro e que pon de manifesto que se trata de as modificacións propostas van a ter unha repercusión nula tanto no tema dos ingresos como nos gastos do propio Concello, non imos aceptar porque non llevemos sentido ningún á mesma. Hai que ter en conta que cando estamos ante familias numerosas, en calquera dos seus conceptos recollidos na Lei 40/2003, os gastos incrementanse tamén exponencialmente. Non é o mismo ser 4 membros nunha unidade familiar que ser 5, 7 ou ter 2 fillos discapacitados. Entonces, eso repercute non só desde o punto de vista da alimentación, sino tamén desde o punto de vista de que se precisa máis espacio no que no ámbito das vivendas, no ámbito dos vehículos, en todo. Estos que teñen fillos, eu
non os teño, pero vamos, teño un irmão que ten 5 fillos, entonces coñezo de primeira mão. Entonces, nese sentido, nos aceptaríamos, con relación á emenda de Compostela Aberta, o segundo dos puntos, que o de eliminar o tope dos 25 anos. Os outros dous non nos aceptaríamos. Moitas gracias, Manuel. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, o primeiro que debíamos acordar é que veña o señor secretario as xuntas de portavoces, porque nos evitaremos algún problema, porque claro, agora a mí o que se me plantexa é o seguinte, non? Que unha cousa é como demos o debate, que non hai problema en dalo como se queire, como tíamos falado pola mañá, e outra é como se ordena a votación, porque claro, se a votación se ordena tal e como marca o regulamento, cambia sustancialmente isto, Entón, eu casi vou facer a exposición a respecto do fondo e despois aclaramos como votamos. Ben, nos na comisión previa a este pleno, o que fixemos foi solicitar unha serie de información, porque eu creo que neste tipo de casos e noutros é moi importante porlle cara as cousas e porlle números, non? E hai unha parte desa información que se facilitou, outra que non, pero incluso só que se facilitou, pois se poden extraer claramente algunhas conclusións, non? Claro, cando falamos das bonificacións no imposto de bens inmobles, pois as familias numerosas en Santiago, o primeiro que hai que dicir é que estamos falando pois dunha cuantía en termos cuantitativos pois absolutamente mínima, non? Estamos falando de 80 familias e dun importe para as arcas públicas que non chega aos 20.000 euros, non? Eso é do que estamos discutindo en termos globais, non? Claro, nos o que primeiro plantexamos é que se nos facilitasen os datos de como afectaría no terreo práctico a aceptación das emendas plantexadas por Compostela Aberta, non? Hai unha da que sí que se nos facilitan os datos, outra da que non, non? En concreto, da que se nos facilitan os datos é da que ten que ver co valor catastral. Nos coincidimos co espírito do que plantexa a emenda de Compostela Aberta, de que certamente nos parece que o valor catastral de 190.000 euros como tope nunha cidade como Santiago pois é un valor moi elevado, non? No sentido de que hoxe en día pois, o valor catastral pois, aproximadamente pois, arriba abaixo pois, estamos falando prácticamente da metade do valor de mercado, estamos falando de vivendas pois, dun importe bastante elevado. Tamén é certo que o límite que se propón pois de 100.000, aínda que hai outras cidades porque teñen límites todavía moito máis baixos, pois nos parece tamén discutível, non? Por algo que xa argumentamos tamén noutro pleno con anterioridade, non? Hai xente pois que pode ter un recurso relativamente baixos que reciben herdanza pois unha vivenda que polas razóns que sexa, pois porque está en determinada zona, porque ten determinados metros ou polo que sexa, pois ten un valor catastral alto, pero non quere dicir que esa familia teña pois un poder adquisitivo, porque entre outras cousas pois poden estar os dous membros, por exemplo, nunha situación de desemprego, non? Por lo tanto, por eso xa o día que discutimos desto no debate das ordenanzas fiscais nos entendíamos que era máis interesante pois vinculalo todo o IPREN e non ter iso. Parécenos ben, non temos obxección en que se marque un tope por arriba e nós o que íbamos a propor, pero como entendíamos que o Partido Popular non aceptaba esa emenda, pois entendamos que quedan nos 100.000, a nosa proposta sería pois buscar un término intermedio entre eses 100.000 e entre eses 190.000, non? Por que decimos iso? Porque o que sí que é certo que con 100.000 o dato que se nos facilita é que se agora mesmo hai 80 familias que se benefician desto, co tope dos 100.000 estaríamos falando pois, de 55 familias, non? O que quere dicir pois, que casi un tercio das familias que hoxe se benefician dese tipo de bonificación con ese tope de 100.000 euros de valor catastral pois, quedarían automáticamente fora. Despois compartimos tamén co Partido Popular a aceptación da emenda de Compostela Aberta a respecto de non ter unha limitación de idade para a cuantificación da discapacidade, non? Inicialmente se falaba de 25 anos porque entendo que era como inicialmente noutras cidades se plantexaba, ainda que eso tamén tivo despois modificacións. Eu creo que estaremos todos de acordo en que a hora de facer ese cómputo de persoas con discapacidade pois que é indiferente a idade que teñen, non? E despois había unha terceira proposta de Compostela Aberta que nós a priori intuitivamente estábamos de acordo, pero da que non se nos facilitaron os datos de que repercusión tería, non? Que sería en concreto a de eliminar
de eliminar o último tramo de 2 veces o IPREM. Nos, con eso, en termos filosóficos, por decirlo de algún xeito, pois estamos de acordo, pero claro, antes de tomar unha decisión, o que solicitamos é dicir, bueno, con ese criterio de sacar ese último tramo, pois novamente, desas 80 e pico familias, nunha simulación a día de hoxe, cantas quedarían fora, non? Por lo tanto, para nós, a nosa intención, entendendo que a votación se iba a formular como se plantexou hoxe en xunta de portavoces, era que, sin estar o 100% de acordo que a proposta do Partido Popular, entendíamos que melloraba a situación presente e, en la que xa digo, discrepábamos en algunha cuestión como o tema do valor catastral, pois estábamos en disposición de votar favorablemente. Si se fai de outra maneira, pois irá na dirección que comentei. Paco. Grazas, señor alcalde. Pois, novamente, boa tarde. Efectivamente, o debate xa se deu no pleno de abril. Nos entendemos, ademais, que existe un incremento importante no número de familias numerosas das que se chaman reconstituídas, é dicir, froito de divorcios, de viudedades, con fillos e con fillos menores. Por lo tanto, nos entendemos que, efectivamente, esta é unha cuestión que debería plantexarse. Probablemente poderíamos estar falando da bonificacións noutros impostos, como o imposto de vehículos de tracción mecánica ou problemas referidos, por exemplo, ás tasas do consumo da auga, tendendo a determinadas sentenzas do Tribunal Supremo, pero do que estamos a falar é concretamente deste. Nos tamén estamos de acordo con esa retirada, según a emenda de Compostela Aberta, dese tope dos 25 anos. Nos eso participamos. Nos consideramos que, tendo en conta precisamente que a proposta non supón afectación aos ingresos, nos tamén somos partidarios de manter o tope dos 190.000 euros, nese sentido. En o que fai referencia ao tema do IPREM, o certo é que, claro, actualizar, o que debería ser era probablemente que actualizar o IPREM ao IPC, non? Porque, claro, o índice anterior que se empregaba, que era o salario mínimo interprofesional, hai que dicir que nestes últimos 10 anos se incrementou nun 40,13%, pero o IPREM pois creceu menos da mitade, se incrementou somente nun 15,64%. Por lo tanto, ou actualizamos o IPREM ou non somos partidarios de manter a proposta como chega aquí ao pleno. Porque hai que lembrar, efectivamente, que estamos a falar dun imposto sobre un patrimonio pero que se paga ca renta. E, polo tanto, que no seu momento as familias poideron ter a capacidade de adquirir un determinado patrimonio, pero neste momento ter moitas dificultades para pagar precisamente ese imposto porque se paga ca renta. O noso voto vai ser favorable á proposta tal e como se trae, ca aceptación da emenda parcial que fai o Partido Popular con respecto á proposta de Compostela Aberta. Moitas grazas. María, toquendo. Boa tarde a todos e a todas. Eu, antes de entrar na intervención, quero aclarar as consultas do Bloque Nacionalista Galego, do seu voceiro, sobre os datos facilitados en relación á repercusión económica da proposta, non? Facilitouse o dato de cantos familias estarían na situación en función do valor catastral, ese é un dato que estaba en posesión do Concello, pero que non temos é o dato en función da renta per cápita e deses ingresos de renda para facer o outro cálculo, non, que aquí se solicitaba, porque hai que recordar que o ano pasado, ata o momento, a documentación que se facilitou no Concello era dos ingresos por unidade familiar, que é unha das cousas que se modifica nesta proposta do Partido Popular. Por iso era un dato que non podíamos facilitar. E saindo a proposta, nós estamos de acordo co fondo da proposta, da proposición do Goberno Municipal, máis con matices, e dai do Partido Popular, perdón, que me doeme un poquinho a cabeza, estamos de acordo coa proposta do Partido Popular, máis con matices, non? Tivemos varias reunións dentro do Goberno ca Asociación de Familias Numerosas, onde nos trasladaron o seu principal interese de cambiar a forma de cómputo, en vez de ter en conta os ingresos por unidade familiar, que se tiveran en conta os ingresos por renta per cápita, o cal parece xusto para aquelas familias que teñen un número alto de membros, e así, ademais, está contemplado en outras ordenanzas, como pode ser a do Concello de Vigo,
Así que estamos de acordo con esta proposta, como yo trasladamos tamén á Asociación de Familias Numerosas, non? Mais decía antes que con matices, porque tal e como presentamos na emenda, o valor catastral que actualmente non está na ordenanza, o valor catastral que se propón é de 190.000 euros. Que significa 190.000 euros de valor catastral? Pois normalmente o valor catastral é a metade, un 50% do que é o valor real de mercado. En Santiago pode que incluso algo máis dese 50%. Estaríamos falando de vivendas, que sí que é certo que unha familia numerosa necesita unha vivenda máis ampla, probablemente, pero estaríamos a falar de vivendas que no Concello de Santiago teñen un valor real de mercado de 400.000 euros ou máis. Parece excesivo, non? De feito, en Compostela, o valor medio catastral das vivendas, dos inmobles residenciais, está en 74.000 euros. Ese é o valor medio dos valores catastrales residenciais en Compostela, non? Por iso propoñíamos 100.000 euros, que non é de valor catastral, que non é un importe ao tuntún, senón que incluso estaba na ordenanza que no seu momento estaba en vigor por parte do Partido Popular, establecía 100.000 euros de valor catastral, non? E que en comparación con outras cidades incluso é un valor catastral elevado, porque xa o comentou o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non? En outras cidades o valor catastral é moito menor, por exemplo, nas cidades que o limitan por valor catastral, que hai outras que non, pero, por exemplo, no Concello de Pontevedra, que é unha desas que limita a bonificación das familias numerosas en función do valor catastral, ese valor catastral é de 40.000 euros. Aquí estaríamos a falar de 100.000, non? Outra das propostas das emendas que, como xa comentaron os diferentes grupos que presentábamos, era eliminar os 25 anos para as persoas con algún grado de discapacidade, non? Na proposta inicial do Partido Popular propoñíase bonificar de forma diferente no recibo do IBI as familias numerosas que tiveran persoas menores de 25 anos con grado de discapacidade. Non acabábamos de entender o motivo de limitar os 25 anos, tamén como se ve en outras ordenanzas, outras cidades, pois simplemente quedaría a proposta de que no caso de que algún integrante con un grado de discapacidade superior ao 65% computaríase como dúas persoas e no grado de que a discapacidade estivese nun 33% como 1,5%. E por último, facíamos a proposta de eliminar o último rango, a última escala, nesa escala de IMPREN. Por que motivo? Polo motivo que tamén presentamos no seu momento a modificación desta bonificación no ano 2015. Nos entendemos que as bonificacións teñense que dar en función da renda, que non hai un criterio máis xusto e máis redistributivo que a renda para establecer bonificacións. Está moi limitado nos impostos, o sabemos, o falamos moitas veces neste pleno, os impostos están reglados por unha lei estatal e en moi poucos casos temos a posibilidade de bonificar en función da renda, pero no caso das familias numerosas é así, non? No ano 2015, a proposta que fixo Compostela Aberta modificou a ordenanza que ata o momento non tiña en conta os ingresos das familias e bonificou unha para que se que tivera en conta eses criterios de renda, non? E que foi unha modificación que no seu momento foi aprobada por unanimidade por todos os grupos. De feito, eso permitiu que con ese cambio, familias que antes tiñan unha bonificación no recibo do IBI dun 10%, pasaron a telo dun 90% en función dos seus ingresos. 90 ou 75%. Moitas familias se viron beneficiadas dese cambio na bonificación. En ese sentido iba a proposta da emenda, non? De que as bonificacións que decidamos, que escollamos, pois que teñan en conta ese criterio de renda e tamén pois establecer un criterio homoxéneo para todas as bonificacións. Non supón esta modificación, como xa se dixo, un cambio ou un gasto significativo. Non é un gasto significativo, non hai tantas familias numerosas en Santiago, mas sí que creo que agora de establecer criterios para realizar bonificacións, neste caso no imposto do IBI, noutros, tal vez máis adiante, que teñamos un criterio homoxéneo e, na opinión de Compostela Aberta, ese criterio sempre ten que ir vinculado ao nivel de ingresos. Máis nada. Manuel. Nada que decir. Rubén, Paco, María. Y ahora... Pues ahora
Só podemos considerar as emendas transaccionais, porque as emendas presentanse por escrito antes de iniciar a sesión. Entonces, pode ser unha emenda transaccional, que é para intentar chegar a un acordo na votación. Para a emenda transaccional tienen que estar de acordo todos os grupos, para que sexa unha emenda transaccional. Se se chega a esa redacción alternativa, eu tampouco teño inconveniente en... Se non habería que someter primeiro a votación a emenda presentada. Se é aceptada é o que queda aprobado, se é rexeitada pásase ao ditame, que en este caso coincide coa proposición do Grupo Popular. En el caso de que son as propostas, non son proposicións e mocións. Un punto do orde do día poden presentarse emendas, claro. Eu, señor alcalde, eu fago a seguinte proposta, tendo en conta que, bueno, que na xunta portavoces falamos de outra cousa, que o regulamento di outra e que se dá esta situación. Eu o que dicía é, o debate está dado, despois podemos aproveitar o receso para que os portavoces ou a xente que estime cada grupo pues, fale se hai posibilidade ou non e organizamos a votación despois á volta do receso, non? Non vamos facer un receso? No, digo, non facer agora a votación, non? Facer un receso agora. Vale, pues perfecto, pues entonces habrá que facer como... Pode suspenderse brevemente para... Pero estamos nun punto concreto, que non cabe deixar o punto e... No, non fai falta, quero dicir. Dous minutos non son 10 minutos, Non se me relajen.
Imos a ir comenzando, Jorge, Manolo. Vamos a dar unha explicación pedagóxica de todo isto, ¿vale? Según dixo o señor secretario, habría que someter primeiro, ao non ser proposición ou moción, a emenda a votación, igual que se fixo no seu momento nas ordenanzas, no seu momento, non? O que pasa que, se nos mantemos a nosa emenda e a nosa emenda non progresara, logo a parte da emenda que era asumida polo PP non se podría votar, habría que votar o dictame original, vale? Entón o que vamos a facer é aceptar a transacción, vale? E sometemos, bueno, ca nosa emenda aceptada parcialmente o dos 25 anos, sí, vale? Vale. Lo que é a transacción, toda a corporación de acordo, non? Emenda transaccional, ben. En todo caso, a transacción teríase que acordar entre os que propoñen e os que defenden o texto, non? Quero dicir, non toda a corporación, ou tamén toda a corporación. A transaccional é unha excepción para chegar a acordos. O único que pretende a transaccional é que haya un acordo unánime. Entón, en principio, prevense... Emenda transaccional prevense que... Efectivamente. É dicir, pretende que haya acordo de todos. Vamos a ver. Non, aceptamos a transacción e nos abstemos. E nos vamos a abster, vale? Bien, entonces sométese a votación sométese a votación lo que é o dictamen que sae da Comisión Municipal Informativa. Aí eu non entendín ben con eliminar tope 25 anos desaparece. E como afecta a redacción? En que puntos? En que contexto? En mirar, perdón, a comprobación de idade. Elimínase a comprobación de idade, vale. Bueno, aparte hai que ter en conta que con esa redacción de eliminar a comprobación de idade, que seguiría a trámite que prevé o artigo 17 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, se exporíase a público o prazo mínimo que prevé este artigo 17, que son 30 días, e se non hai alegación, se entenderíase elevado a definitivo o acordo hasta entonces provisional. De acordo? Entonces, vamos a coller o dictame. Votos a favor, entonces, do dictame. Votos a... Vamos a papel. Non sei onde te... Sí, quedou claro. É dicir, votos a favor da aprobación provisional da modificación da ordenanza fiscal 1.01, imposto sobre bens inmobles. Entendo que por unanimidade. Perdón. Sí, perdón. Sí, sería grupo PP, PSOE, BNG, abstención, Compostela Aberta. De acordo, quedaría aprobado.
a pasarlle a propoñente o ditamen para que tache a lápiz o que considera... Xa lle podemos facer a comunión a ordenanza de nacimento. Bueno, pasaríamos ao sexto punto, que é a proposición do BNG para agilizar a tramitación das licencias de urbanismo, se fan defensa. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, esta é unha proposición que máis que intentar afondar nunha serie de propostas concretas que tamén se realizan na mesma, sobre todo o que quería era poder xerar un debate no ámbito onde creemos que se debe xerar, que é no propio pleno municipal, sobre o que nos entendemos que é unha das maiores deficiencias que ten neste momento o funcionamento ordinario do Concello. E estou a referir os prazos nos que se están dando as licenzas de obra e as licencias de actividade. Isto non é novo, non é algo que lle corresponda a este grupo de goberno, ni siquiera o anterior, e posiblemente ni siquiera o anterior do anterior. Isto é un problema estrutural que ten este Concello desde hai moitos anos, pero nos creemos que hai que empezar, polo menos, a intentar abordar algunha das cuestións máis importantes, porque nós estamos convencidos de que este é un dos problemas que máis afecta a moitos veciños e veciñas de Santiago. Pensade en persoas que teñen que pagar alugueres de locais comerciais ou de vivendas que non poden habitar ou que non poden explotar comercialmente, o que implica, en moitos casos, para promotores en materia de non poder cumprir cos prazos das obras, o que implica moita xente, incluso na perda de axudas públicas ou incluso, nalgúns casos, a perder a concesión de determinado tipo de préstamos, e os problemas que se generan tamén para constructores, para arquitectos, para, en definitiva, todas aquelas empresas vinculadas ca construcción ou ca rehabilitación. Por lo tanto, nós creemos que un dos maiores problemas que ten hoxe a xestión ordinaria deste Concello e que lonxe de irse solucionando, nos vemos con preocupación que a situación non mellora. Eso crea, nunha parte moi significativa da poboación de Santiago, unha sensación de frustración, de desesperación, en moitos casos incluso de perda de diñeiro e tamén non en poucos casos incluso de perda de saúde, con un agravante que para min é moi importante. En outro tipo de conflictos existen colectivos e as persoas non están tan soas. Cando hai un problema nun barrio, moitos veciños e moitas veciñas poden recurrir á asociación de veciños. Cando existe un problema laboral, moitos traballadores, moitas traballadoras poden recurrir ao seu sindicato. Cando hai un problema de outro tipo, gremial, hai asociacións de comerciantes, hai asociacións deportivas, hai moitos ámbitos onde veciños e veciñas que teñen queixas do funcionamento do Concello teñen un respaldo grupal. Este non é o caso. Os veciños e as veciñas que teñen algún tipo de problema cas licencias para obrar nas súas vivendas, locais comerciais ou demais, sufren en silencio, individualmente e sin ese apoio máis coral. Nos, o que temos detectado, desde logo como Grupo Municipal do BNG, sin lugar a dúbidas, a principal queixa que nos chega como grupo é a que ten que ver con tramitacións de licencias, pero tamén o temos contrastado na propia Comisión de Queixas e Suxestións, onde sistemáticamente unhas das queixas que son máis recurrentes teñen que ver con isto. Nos o que plantexábamos aquí eran algunhas cuestións, polo menos a estudar ou a pôr en riba da mesa como posíveis vías para intentar polo menos reconducir parte da situación. Nos creemos que sería positivo a creación dunha comisión mixta, entendendo por comisión mixta unha comisión onde estiveran, por suposto, as e os técnicos municipais, que son os que mellores coñecen os problemas que hai actualmente no servicio, que estiveran tamén os responsáveis políticos, non só do goberno, sino dos diferentes grupos que conforman a corporación, e que pudieran estar presentes tamén responsáveis sectoriais, desde o Colexio de Arquitectos, a propia patronal da construción ou outros axentes que estén involucrados un pouco nisto. Eu creo que sería un bo foro, un bo ámbito onde poder abordar posibles solucións. En segundo lugar, creemos que sería moi importante incrementar os recursos técnicos e humanos. Non somos conscientes das limitacións da normativa a nivel estatal,
do que implica a taxa de reposición de efectivos, pero cremos que unha reestruturación global da plantilla do Concello permitiría reforzar pois un dos departamentos que xunto posiblemente co de intervención, con de contratación, con algún outro departamento do Concello está especialmente infradotado, non? Por lo tanto, nos creemos que hai posibilidade de establecer cambios na RPT como se ten comprometido pois hai máis de 9 meses, pois máis alá do que teña que ver con cambios nas enxefaturas de servizos ou outro tipo de cuestións que entendemos que basicamente é o que se ten feito ata agora, non? E incluso nos creemos que estaría xustificado por acumulación de tarefas a posibilidade incluso de contratar de reforzo de cara a polo menos poñer o día máis ou menos a situación das cousas que están con maior retraso, non? En terceiro lugar, creemos que tamén habría que darlle unha revisión a todo o que se podría mellorar a comunicación entre a administración e o administrado. Esta é outra das principais queixas, non? Eu creo que ten que ser máis clara a administración a respecto de como lle traslada aos veciños e as veciñas os criterios, as normativas e que ten que ser máis accesible esa administración, non? Aquí hai unha das queixas que é recurrente, eu entendo perfectamente, porque coñezo como funciona o servicio e sei que non é precisamente por deixadez, pero unha das queixas permanentes é levo 4 días chamando cada 15 minutos a urbanismo e non me colle ninguén, non? Entonces, bueno, non colle ninguén pois porque están facendo outras cousas, pero eso non é un servicio propio dun concello que é a capital de Galiza, non? Nese sentido, que é o que propomos? Pois tamén unha cousa moi concreta, non? Poder facer pois un estudo sobre os tempos de tramitación de cara a detectar onde están os principais atrancos, non? Entonces, poder coller diferentes tipos de licencias e dicir, a ver, esta persoa pediu unha licencia para abrir este establecemento comercial, pediu no tal día de xullo, como foi a tramitación e finalmente cando veu a resolución, bueno, e poder analizar nese esquema de tempos onde poden estar os atrancos máis grandes, non? E por último, hai algo que para nós é moi importante e que podemos comprobar novamente, pois incluso na última comisión de casco histórico, non? Que é o reforzamento do papel de inspección do Concello, non? Aquí houve un cambio normativo que foi fundamental, que foi a Lei de Emprendedores, que o que permite, algo en teoría e a priori moi positivo, despois non o é tanto, pero a priori sí, e é que para determinado tipo de actividades que non conlevan graves trastornos, como por exemplo pois, abrir unha zapatería, que ti poidas abrir simplemente pois, cunha declaración na que dis que cumples con toda a normativa vixente, non? Pero que non teñas que ter a licencia previa como se facía antes, non? A inspección é a posteriori. Bueno, eso está ben, no sentido de que axiliza, pero xa non está tan ben se despois o Concello non ten a capacidade de fiscalizar iso, non? Porque se ao final o Concello non inspecciona, pois unha de dúas, ou isto se pode convertir nun coladero, cousa que non é positiva, ou outra que tampouco é positiva, que che veñan a revisar moito tempo despois e ti co investimento xa realizado no comercio, non? Entón, que é o que acontece? Bueno, con ese cambio normativo, o que debería levar para ello tamén é un cambio na estrutura e un reforzamento desa parte inspectora, non? E, por lo tanto, bueno, pois nos o que plantexamos basicamente que se pode abrir un debate no marco desa comisión mixta e poder pôr en riba da mesa solucións por parte dos técnicos, dos profesionais, do propio sector e tamén das diferentes forzas políticas de cara a como no medio prazo, nos entendemos que isto no corto prazo non é facilmente resoluble, pero polo menos ir dando pasos ou ter unha folla de ruta a medio prazo de como poder reforzar e mellorar o funcionamento pois, do sistema de licencias deste Concello. Moitas gracias, Rubén. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Pois, efectivamente, un dos problemas que ten o Departamento de Urbanismo é a tardanza na concesión de licencias. Unha tardanza que, ademais, non se justifica actualmente a actividade de promoción urbanística que ten o Concello. Non estamos nos anos da burbulla inmobiliaria no que había, efectivamente, unha gran cantidad de peticións e que, por certo, as licencias se daban con moita máis axilidade do que se está a facer neste momento. Coincidimos tamén co Bloque Nacionalista Galego na necesidade de impulsar esa oficina de rehabilitación,
Oficina de Rehabilitación, primeiro polo impacto que ten do punto de vista económico, da xeración de emprego e de todo o proceso de movilización do sector urbanístico. Lembremos que hai uns meses pois houbo 4 despidos nesa Oficina de Rehabilitación, da que 3 se tiveron que readmitir por sentencia judicial. Coincidimos na falta no seu conxunto de recursos humanos no Departamento de Urbanismo. Coincidimos na falta de investimentos en tecnoloxías de información e da comunicación. Non podemos esquecer que no pleno de debate da conta xeral pois atopámonos que o 41% das partidas precisamente de investimentos en TICs non se tiñan executado, non? Coincidimos tamén en que esa lentitude tamén leva, por exemplo, a que a partida de promoción da actividade urbanística o 80% do orzamento non se tiña executado, non? Todo isto nos leva, por exemplo, a recordar que diante da remodelación do goberno decidida polo alcalde, pois a xunta de persoal, o que significa a totalidade dos sindicatos, pediron o relevo de que non se é concelleiro responsable do Departamento de Urbanismo, non? Outra cousa que o alcalde non fixo caso nese sentido. Polo tanto, nós estamos de acordo no fondo da cuestión, pero teño que decir que non estamos de acordo ca proposta. Porque eu podería entender, e coincidindo con toda a avaliación que ten feito o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, poderíamos entender que trouxeran aquí unha proposta de reprobación do concelleiro responsable do Departamento de Urbanismo. Nos decidiríamos que posición tomábamos nese caso, pero comprenderíamos iso. Pero claro, a proposta, e particularmente o núcleo central desa proposta, que é a creación desa comisión mixta, pois a verdade é que parece que sexa unha intervención en toda a regra do Departamento de Urbanismo, non? E nos entendemos que a xestión é competencia do goberno, non é competencia do pleno. Nos no pleno estamos para fiscalizar. E o certo é que o regulamento aprobado, que se non lembro mal entrará en vigor para o próximo pleno no mes de novembro, pois vai permitir e vai facilitar aínda máis esa labor de fiscalización. Nos entendemos que ese é o camiño, polo tanto, compartindo plenamente a diagnose que fai o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, non imos votar favorablemente a proposta consecuencia desa diagnose que, insisto, coincidimos na mesma. Moitas gracias. Gracias, Paco. Teresa, hola, buenas tardes a todos. Lo primero es que voy a manifestar nuestro acuerdo con la proposición. Quizás debería callarme ya y no decir nada más, pero a riesgo de ser un poco polémica voy a añadir algunos comentarios y percepciones. Con respecto a lo que más de acuerdo estamos de todos con la exposición de motivos de la proposición del BNG. Y para mayor abundamiento voy a traer algunos datos de una carta que el concelleiro conoce, porque la recibió el 13 de septiembre, del Colegio de Arquitectos. El Colegio de Arquitectos hace 4 apartados. Primero hace un diagnóstico en el que dice como principal problema la desproporcionada duración del procedimiento. Y lo basa en y tiene esto varias consecuencias. La imposibilidad de cumplir los plazos y las pérdidas de ayudas públicas, el innecesario aumento de costes, el incremento de riesgos de que se produzcan infracciones urbanísticas, la dificultad de cumplir ciertas normativas que en edificación exigen plazos, el posible incumplimiento del compromiso de conservación adquirido por Santiago como ciudad patrimonio, la reducción de la confianza pública en el proceso administrativo y, sobre todo, la frustración de los ciudadanos y de los empresarios que no pueden mejorar ni sus viviendas ni sus locales o abrirlos. Consecuencia. ¿Qué consecuencia ve el colegio? Pues el colegio ve como consecuencia que se va a reducir la actividad económica y, por tanto, el empleo y la renta. ¿Qué problemas detecta? Detecta 5 problemas. Ausencia de criterios uniformes, es decir, según qué técnico un criterio. Frecuentes cambios de criterios. Notificaciones imprecisas que dan lugar a nuevos errores y consultas. Subsanaciones excesivas dentro del mismo expediente. Visitas de inspección por un técnico diferente al que supervisó el proyecto y con unos criterios diferentes. Y pone 4 propuestas de solución. Es muy buena la carta, de verdad. Incremento de recursos técnicos y humanos, una, pero no es la única. Mejora del acceso de los profesionales a los técnicos. Publicación de un documento de criterios para los técnicos y para los técnicos externos, con las incidencias más frecuentes. Y un seguimiento del tiempo invertido en cada etapa con una publicación del resultado de este seguimiento. Podríamos, ahora, hasta aquí lo que dice la carta. Podríamos centrarnos, y supongo que el concelleiro lo hará,
en la ley Montoro, en la falta de recursos de personal y demás. Yo antes les invito a que hagan dos ejercicios. Uno, ver el número de técnicos que tiene el Concello de Santiago, técnicos para licencias de urbanismo per cápita, y que lo comparen con otros. Y también que lo comparen con el propio Concello, con los técnicos que tiene el propio Concello para otros servicios básicos de gran importancia, porque igual se encuentra que tiene uno, que otros servicios no tienen ninguno, que tienen medio, o que tienen funcionarios que no tienen la titulación necesaria. Entonces, creo que es un tema que requiere analizar más despacio. Yo creo que la carta del Colegio de Arquitectos da muchas pistas. De hecho, el Colegio de Arquitectos no ve, en los problemas no nombra esto. Como hemos dicho, ve otros problemas. Y en mi modesta opinión tiene toda la razón. Y lo que falla no es un problema de personal, no estaría mal, es un problema de organización, es un problema de establecer criterios claros y establecer unos criterios claros y un seguimiento de que estos criterios se cumplan. No consentir que se maree al administrado con multitud de subsanaciones imprecisas del mismo proyecto. No consentir que a un señor se le mire la primera línea del proyecto, se le devuelva el proyecto, cuando corrige esa línea, venga, mire la segunda línea del proyecto, se le devuelva el proyecto y se le maree 10 veces. Y luego, sobre todo, no consentir interpretaciones personales. Tenemos que tener todos las mismas interpretaciones y con los mismos criterios. A veces nos olvidamos de que a los políticos y a los funcionarios lo que somos servidores públicos, que nuestros sueldos, y me incluyo, los pagan los administrados y que en muchas ocasiones parece que nos pagan para que les pongamos una carrera de obstáculos. Con la ley, con la ley del emprendimiento y con nuestra ordenanza tenemos una herramienta que agiliza algunos trámites. Pero para que funcione bien requiere 3 cosas. Una, que en los primeros 15 días haga un cribado adecuado, porque si no, da problemas. Un cribado adecuado diciendo esto es licencia, esto no es licencia, esto, mirar la documentación adecuadamente y subsanar lo que sea preciso. Que luego, o sea, que en el primer momento cuando se recibe se haga un cribado adecuado, que en los 15 días se haga un segundo cribado adecuado y después que se haga una inspección adecuada. A raíz de la inspección ya trajimos a este pleno alguna vez que es necesario tener un plan de inspección. En esto voy a coincidir con Paco, esto no es un problema más que un problema organizativo. Por lo tanto, estamos de acuerdo con lo que dice el BNG de revisar la arquitectura interna del departamento. ¿Qué pasa? Que efectivamente lo ideal sería que esto lo hiciera quien lo tiene que hacer, que es el gobierno y el concejal concretamente y su equipo, pero efectivamente si no lo hace adecuadamente, pues igual, no sé, una comisión puede ayudar. Lo de la plataforma informática ya existe, no sé si es mejor o es peor, pero existe, tiene avisos y se puede conocer perfectamente dónde se demora cada expediente. Otra cosa es que queramos hacerlo y sobre todo que queramos ser transparentes, pero como yo veo que lo de las paredes de cristal que sonaba muy bien se han llenado de cortinas y demás, pues seguramente que no queremos ser transparentes, pero se puede ser transparentes con esta información. En cuanto a la formación que también decís, por supuesto, es una obligación de la Administración formar al personal, tanto en recursos informáticos, en conocimiento de la normativa. El conocimiento de la normativa, por otra parte, es una obligación personal de cada funcionario, tiene que estar al día de la normativa. Y también es muy bueno que mejoremos todos en la capacidad de comunicación con el administrado. Y sobre todo en saber y en recordarnos a nosotros mismos que somos servidores del administrado, que el administrado tiene que llegar y no se tiene que tratar como si, bueno, no sé, como si viniera a molestarnos. Somos servidores públicos. Bueno, por todo lo expuesto, vamos a votar a favor porque entendemos que igual no sería el mejor modo, pero igual es un modo de mejorar. Y lo que está claro es que esto hay que solucionarlo cuanto antes. Nada más. Gracias, Teresa. Jorge. Bueno, moi boas tardes de novo a todos e a todas. Compartimos a preocupación do Bloque Nacionalista Galego, pero sobre todo compartimos a preocupación de toda a ciudadanía de toda a veciñanza de Santiago de Compostela, que non é nova, que leva moitos anos, que eu, cando tiña unha vida anterior como arquitecto, sufría, porque realmente hai un grave problema
de estructura de funcionamento no servicio de licencias deste Concello. E ten que ver con algo que se chama procesos e procedimentos, algo que sigue sin estar instaurado como tal nesta casa e que a min sempre me sorprendeu, pero que ahora que estamos avanzando na tramitación electrónica, na administración electrónica, ves que cando hai que definir procesos e procedimentos é algo que todavía non está a estas alturas procedimentado como é a tramitación dunha licencia. Comparto esa preocupación do Colexio de Arquitectos, estuvemos reunidos con eles e eu personalmente mandei unha carta similar fai 4 anos cando eu estaba no Colexio de Arquitectos, mandei unha carta similar ao Concello, sendo por aquela concelleira, creo que María Pardo. Polo tanto, creo que esa preocupación da veciñanza, dos arquitectos, non é nova con respecto ao funcionamento do Departamento de Licencias e eu creo que a partir de aí hai que ver como abordalo. Despois do nombramento da nova xefa de servicio, despois do BRAN, vimos traballando conjuntamente para reorganizar o departamento e poder dotalo de mecanismos que permitan resolver con maior axilidade e, sobre todo, cunha mellor atención e asesoramento aos cidadáns. Falaba Teresa de que eu iba a falar da Lei Montoro, da taxa de reposición de efectivos, e evidentemente o que se podería decir que o número de persoas que están traballando na actualidade é bastante inferior ao que estaba fai 4 anos. Por lo tanto, si hai un decrecemento do número de funcionarios que en certas épocas en certos servizos non son capaces de facer o traballo que é necesario. Durante estes 2 anos estuvemos intentando poñer parches, se o digo así, con 2 ou 3 contratos de acumulación de tarefas, un deles en disciplinas e outros en tramitación de licencias, para intentar poñer o día esas licencias, pero que non é unha solución e que, por lo tanto, onde estamos traballando agora en buscar esa solución estructural que nos lo permita. A Lei Montoro impídenos aumentar o persoal e o que estamos buscando son as fórmulas para poder mellorar eses traballos. Por lo tanto, concordamos no primeiro. Creo que hai un problema persoal que con contratos temporais de acumulación de tarefas non resolve, porque realmente o problema vai máis alá. E con respecto ao tema da creación dunha comisión, que era o que estaba en segundo punto, o que falaba en segundo punto, nos vimos traballando co Colexio de Arquitectos, intentando buscar solucións, e dentro da casa temos que facer ese traballo de instaurar un procedimento de tramitación de todas e cada unha das xestións que se fan no Concello. Por lo tanto, eu non creo que neste momento esa comisión vai aportar, porque creo que temos outro traballo previo que é máis importante, pero nós non temos ningún problema en visibilizar esa transparencia e poder facer un control cos grupos da oposición, co Colexio de Arquitectos, para ver como é esa tramitación, porque creemos que todo o que poda vir de ahora en adiante vai ser mellor se esos traballos que imos poñer en marcha dan resultado. Temos 2 programas fundamentales previstos para os próximos 2 anos. Un deles ten moito que ver con cambiar algo que a min créame bastante frustración desde hai 2 anos, non ter sido capaz de modificalo, e esa frustración é a atención ao cidadán. Eu creo que neste Concello levamos cun procedimento moi pouco colaborador co cidadán. Desde ese mostrador do Rexistro de Urbanismo, que parece que te pose enfrente do administrado e non ao lado para axudalo, pois temos en marcha a creación dun programa para poder axudar na tramitación aos veciños, que a posta en marcha da Oficina de Atención ao Cidadá, con 4 características básicas. Unha, explicar en linguaxe accesible para todos os cidadáns cal é a documentación completa que teñen que aportar, dar unha información clara que permita facer un filtro acerca das urxencias dos distintos trámites, comunicacións. Decía antes Teresa que hai comunicacións previas que teñen un plazo de 15 días e que teñen que ir por un trámite diferente. Por eso queremos que na Oficina de Atención ao Cidadá poda funcionar realmente para conseguir
que a documentación se presente completa. Si hai algo frustrante é que se entrega a documentación que antes de pasar a ningún técnico pasa a registro en licencias, se detecta que faltan papeles, se manda unha comunicación, cando o cidadán recibe esa comunicación de que lle falta documentación, pasou un mes. Si podemos facer esa oficina de atención ao cidadán na cal se asesora o veciño ata que a documentación está completa e nese momento darlle entrada, creemos que resolvemos moitos desos pasos que acaban en ralentizando todos os procedimentos porque sobrecargan algo dentro do Departamento de Licencias que se podía resolver previamente nesa oficina de atención ao cidadán. Como decía, para eso é imprescindible ter moi claros os procesos e os procedimentos que na actualidade non están e non estuveron nunca nos últimos anos. Con respecto a procesos e procedimentos, unha vez que os teñamos claros, creo que o paso fundamental é avanzar na administración electrónica. O gran contrato de administración electrónica deste Concello está previsto que inicie a licitación durante o próximo mes e un dos módulos que será prioritario será o de tramitación de licencias. A min que desde fai 8 anos se podan tramitar licencias telemáticamente en Vigo ou que se podan facer en outras cidades, créame frustración, e o digo así. Creo que a miña pretensión era que cambiara antes. Bueno, o contrato de modernización de administración electrónica está pendiente de iniciar a licitación nas próximas datas. Entendemos de adjudicar, está pendiente de adjudicar en próximas datas, se ha feita a licitación, sí. Está feita a licitación, está pendiente de adjudicación e, por lo tanto, un dos módulos que irá dentro dos prioritarios será este de administración electrónica. E despois desto de falar de procesos e procedimentos, decía Rubén que hai un problema grave con inspección. O plan de inspección non fomos quen de aprobalo nos 2 últimos anos, hai que facer un novo plan de inspección, estamos traballando xa nese plan de inspección e irá acompañado dun novo programa para controlar a disciplina en canto aos usos. Non vai ser únicamente na cidade histórica, pero estará bastante centrado na cidade histórica, que serán os usos das actividades, rótulos, terrazas e vivendas de uso turístico. Ese programa para poder controlar precisamente actividades, rótulos, terrazas e vivendas, bueno, pois é un dos que está en tramitación e poderá estar en marcha, non sei se antes de final de ano ou a primeiros do ano que ven, pero que está ahora mismo está detectado como unha das maiores prioridades para poder facer que se cumpla nesta cidade e que as normas que están aí escritas, bueno, pois que non parezca que se poden estar infringindo continuamente sin que teña ninguna repercusión. Por lo tanto, ese novo programa para a inspección, para facer un programa controlando os usos da cidade, está en marcha con esos 4 puntos, como decía, prioritarios. Con todo isto, a posta en marcha destes 2 programas, o de Oficina de Atención ao Cidadá e o de Disciplina para control dos usos de actividades, vivendas, rótulos e terrazas, creemos que damos un impulso clarificador, pero que terá que estar aí acompañado de algo que falamos sempre, que si temos claros os procesos e os procedimentos será moi fácil implantar a administración telemática, pero ainda que non tuveramos a administración telemática será moito máis fácil que podamos dar contestacións claras aos cidadáns. Somos perfectamente conscientes das queixas dos arquitectos, estamos traballando para intentar dar unha solución a esos requerimentos que non sexan continuos sobre eso mismo, e entendemos que hai que ter un traballo tamén didáctico de asesoramento e de traballo conxunto. Por lo tanto, non vexo mal a creación desa comisión, entendo que máis importante é abordar cambios estructurales en canto á tramitación, aos procesos e procedimentos para a tramitación dos expedientes. Por lo tanto, estando de acordo en parte do exposto, non estando tan de acordo en outras cousas ou non vendo as urxencias en outras cousas, creemos que podemos votar a favor, tendo en conta que vai haber 2 accións fundamentais, que sería a posta en marcha destes programas e tamén da definición de todos os procesos dentro da casa para poder agilizar a tramitación das licencias. Gracias, Jorge. Segunda quenda, Rubén. Sí. Facíase referencia a unha carta do Colexio de Arquitectos, non? O que me reafirma un pouco no que comentaba ao principio na primeira quenda, non? Os arquitectos
teñen, vamos chamarlle así, a sorte de contar con un colexio profesional que os defende, que os representa e que intercede ante eles ante unha administración. E o que fai o colexio de arquitectos é detectar que os arquitectos da cidade teñen un problema co servicio de urbanismo e plantexan unha queixa colectiva a través dese organismo, non? O problema onde está? Nos veciños e nas veciñas, non? Que o único resorte que teñen para facer o traslado dos seus problemas é ou a través da Comisión de Queixas e Xestións ou mandándolle correos electrónicos ou comunicacións directamente ao concelleiro, ao departamento ou, como debería ser o caso, a través dos seus representantes, non? Por lo tanto, eu creo que se todos coincidimos en que este é un dos principais problemas de xestión que ten este Concello, se coincidimos en que é algo que é necesario abordar, pois eu creo que o primeiro sitio onde se debe abordar é no pleno municipal. A partir de aí, bueno, pois certamente, eu teño claro cal é a función do goberno e cal é a función da oposición. O que pasa é que hai dúas cuestións, non? Primeira, certamente, isto non é algo novo e tampouco creo que sexa unicausal, non? A situación que se vive non está motivada exclusivamente pola falta de personal, pero a falta de personal é un problema, pero hai outros elementos de tipo organizativo, de tipo formativo, no ámbito, como se acaba de comentar, de digitalización, no ámbito da comunicación e no vínculo que existe entre a administración e administrado e demais, non? Que o que facíamos nós? Bueno, nos facíamos unha serie de propostas concretas, como podía facer o propio Colexio de Arquitectos, por certo, unha parte importantísima son coincidentes, e despois facíamos unha proposta de método, que o que non intenta suplantar é a responsabilidade que ten o grupo de goberno, que é a de gobernar, non? Nos o que plantexábamos é, igual que existe unha mesa do turismo, igual que existe unha mesa do comercio, igual que existe unha mesa para falar do futuro plan do casco histórico, igual que existe unha mesa da mobilidade, igual que existen múltiples mesas ou ámbitos sectoriais transversais, onde está o Concello, onde están outras administracións, onde están as asociacións de veciños, onde están tal, bueno, nos creíamos que podía ser unha axuda, pero se non se ve así, nos non temos especial interese. Nos creíamos que podría ser bo, polo menos, ter unha toma de contacto, que se o goberno fai de outra maneira, pois ben feito estará, con sectores diferentes que poden ter necesariamente puntos de vista diferentes. Porque os arquitectos teñen un punto de vista como profesionais que son arquitectos. E os arquitectos o que trasladan é que problemas atopan cada vez que teñen que visar un proxecto, cada vez que teñen que facer un tal. Pero que a visión dos arquitectos non é a mesma que a dos constructores, e a dos constructores non é a mesma que a do veciño e da veciña, non? E, polo tanto, nos o que queríamos é que se podía establecer un marco onde eses diferentes puntos de vista do que falla pudieran estar en riba da mesa, non? Entonces, o punto de vista do técnico municipal seguro que non é coincidente en moitos aspectos co punto de vista do propio administrado ou demais. Se non se ve de interese, que non se faga, nos non vamos facer, con independencia de que se aprobe esta moción, non vamos a facer cabalo de batalla desa comisión. Nos o facíamos como unha proposta en positivo de algo que podía ter o seu interese. Se se teñen xa todas as pistas e todas as claves de o que hai que facer, pois supoño que non é necesario, non? Dito isto, eu creo que vinculado a este debate está outro máis profundo, non? E é que, bueno, somos un concello que ten unha plantilla de máis menos 600 traballadores e traballadoras, e eu creo que hai que abordar un debate en serio en algún momento, que a reestruturación dese organigrama en xeral, non? Entón, eu non vou decir que este concello teña ningún departamento sobredotado, porque non o creo, e con todos estes anos de crise e non reposición de efectivos, pois é evidente que non hai ningún departamento no Concello de Santiago que este sobredotado. Ahora, o que creo que hai departamentos infradotados, e que dentro da estruturación pois das necesidades que desde logo se poden reequilibrar os efectivos que ten o Concello, non? E creo que un dos ámbitos, non o único, antes citei outros, que hai que reforzar por unha vía ou por outra, son eso. Entón, eu creo que a marxe da reflexión particular que hai que facer a respecto do urbanismo, eu creo que está pendente unha reflexión máis global da reestruturación do conxunto da plantilla e do organigrama do propio Concello, non? Gracias, Rubén. Paco.
Grazas, señor alcalde. Pois o certo que tampouco pensaba intervir nesta segunda quenda, pero o certo que ao final da intervención do señor concelleiro responsable do Departamento de Urbanismo, no que amosa que vai votar a favor dunha proposta na que se plantexa a creación dunha comisión de intervención do seu propio departamento, pois non deixa de ser públicamente o recoñecemento dun fracaso de xestión, do seu fracaso de xestión como responsable político do Departamento de Urbanismo. É evidente que isto ten que facer reflexionar seriamente sobre a súa posición o señor concelleiro responsable do Departamento de Urbanismo, e tamén debería facer reflexionar o señor alcalde sobre a súa decisión ou as súas decisións ao respecto da remodelación de goberno. O certo é que, sen desdecirme do que lle comentei antes ao oponente desta proposta, home, diante dun grito de petición de axuda público diante deste pleno, solicitando que, por favor, o pleno axude a poder levar adiante este Departamento de Urbanismo, obviamente, nos entón, diante desa petición de salvamento, sempre poden contar este Concello diante unha petición de salvamento con o noso apoio. Imos cambiar o noso voto e imos votar a favor nese sentido. O noso apoio manter. Bueno, tres puntualizaciones. Una, al hilo de una cosa que ha comentado el concelleiro, efectivamente una de las cosas que hay que analizar es el tema del registro. Porque una cosa que pasa en este concello, que no es de recibo, es que alguien vaya... El registro es el registro, no es el registro de urbanismo, eso. A mí me consta que hay personas que van a presentar documentación de urbanismo al registro de galeras y no se lo aceptan. Y eso es intolerable. Porque además hay personas que tienen una movilidad reducida y con lo accesible que es el registro de urbanismo, pues eso, si en el registro de galeras no hay personas capacitadas para recibir la documentación de urbanismo, habrá que formarlas, pero eso es intolerable, creo que es intolerable y creo que si sois conocedores deberíais de preocuparos por eso. Otra cosa es, yo creo que estoy de acuerdo en alguna de las cosas que pueden facilitar, pero sigo diciendo que lo más importante creo que es establecer reuniones con los técnicos de criterios y obligarles a que lo apliquen. Y segunda cosa que es importantísima es hacer un seguimiento de lo que se tarda en cada licencia y quién tarda y quién no tarda. Por esa razón yo estoy a favor de la comisión, porque en esa comisión yo creo que la labor que tenemos los partidos de la oposición es fiscalizar y saber dónde se está tardando, cuánto se está tardando y por qué se está tardando. Es decir, tenemos que hacer un seguimiento de los plazos. Y le preguntaré al concelleiro cuántas personas ha perdido desde 2015. Yo no creo que haya perdido tantos, ¿no? No sé, pregunto, nada más. Espero que non perderá ninguna persoa polo camiño, pero bueno. Concelleiro, a súa quenda. Eu estou un pouco sorprendido porque creo que non dixen eso que di Paco. Eu dixen que estaba basicamente de acordo en todo eso. Dixen que tíamos dous programas e unha definición de procesos e procedimentos e dous programas e que o que non tería ningún problema era que poder facer o seguimento con esa transparencia que pedía Teresa, pero facer o seguimento por esa parte desa comisión das medidas que implementamos nós, non das medidas que implemente esa comisión. Por lo tanto, nós, e eu creo que así o dicen, que non tiene ningún problema en que dar toda a información a esas medidas, porque eu anunciei cales son as medidas nas que está en marcha esta concellería para poñer solucións a algo que creemos que é un grave problema. Eu creo que todos compartimos no fondo a necesidade de cambiar un departamento que leva funcionando mal moitos anos. Nos últimos anos, por diversas causas, hubo varias baixas no departamento. Na actualidade hai 2 persoas menos das que había anteriormente para facer a tramitación de toda a actividade de licencias de actividade, terrazas, licencias de obra mayor y menor y disciplina. Con todo isto, o que quero dicir é, estamos de acordo na problemática, os expusemos cales serán as medidas que vamos a abordar e o que digo é que non teño ningún problema en que se quere crear unha comisión de seguimento para dar información e ver como, creo que dicen ademais exactamente como vai evolucionando e mellorando, pois non hai ningún problema en que se crea a comisión para facer un seguimento da millora ou do control da implantación das novas medidas que se faga por parte deste concelleiro.
Señor secretario, imos a pasar a votar. Votos a favor do punto número 6, proposición BNG, registro de entrada 293, para axilizar a tramitación das licencias de organismo. Votos a favor? Unanimidade? Unanimidade. Se todo o tempo do debate foi por a unanimidade, pois está ben investido, pero imos bastante fora de tempo, xa vos digo. Pasamos á proposición do punto 7 da orde do día, que é do Partido Socialista, para o estudo dun proxecto de construción dun novo vaso para a piscina do Centro Deportivo Santa Isabel. Gonzalo Muiño. Boa tarde, alcalde, compañeiras, compañeiros de corporación. Nos últimos anos, a natación foi gañando adeptos, pois grazas a ser unha das prácticas deportivas que mellor se adaptan ás cualidades de cada persoa e indicada para calquera idade, non? Pois dende os cursos de iniciación para bebés, ata xinaxia acuática para persoas maiores, cursos para preparación ao parto ou terapias na auga para persoas con mobilidade reducida. Como ben sabemos, o Complexo Deportivo de Santa Isabel dispón dunha zona de auga pois destinada á práctica da natación. Está a presentar pois unha media de casi 650 usos diarios entre cursos, o uso dos clubs e nado por libre, concentrándose a maior parte pois na tarde, non? Isto supón que se teñan que limitar pois o número de prazas ofertadas nos distintos cursos de natación ou non podendo pois atender pois a demanda existente. E a partir das 4 da tarde dispónse depois de 3-4 rúas pois para nado libre. En numerosas ocasións os cursos de natación pois presentan a alumnos moi heteroxéneos e con diferentes niveis, polo que existe unha real demanda pois dunha rúa máis pois co fin de evitar pois eses niveis moi dispares no mesmo espacio. Na franxa xa de última hora da tarde pois hai máis de 24 persoas en nado libre para aboados e non aboados en diferentes niveis, sendo totalmente insuficientes pois esas 4 rúas pois para atender a actual demanda existente. Xa aparte pois atendemos as licencias dos clubs que asisten a esta piscina e os ratios, o número de deportistas que fan uso dela pois supera os 250 e por razón de espazo pois estáse pois a bloquear pois o crecemento de novas incorporacións. Tamén debemos sinalar que a piscina de Santa Isabel pois é unha referencia en Galicia, non? Celebrándose pois con asiduidade pois as distintas competicións dos clubs de natación e waterpolo da cidade nos fin de semana, privando así pois os usuarios de poder utilizala. Así mesmo, todos somos coñecedores que nos meses de xuño a setembro, nos meses en que a piscina de Sars pois se retira o globo aerostático, os aboados das dúas instalacións e todos os clubs pois teñen que compartir pois esta piscina, non? Aumentando pois considerablemente os usos e obviamente pois hai as distintas queixas por parte dos mesmos, non? Debemos sinalar pois que a creación dun novo vaso pois posibilitaría pois ofertar novas actividades como aquafitness, actualmente están impartindo polas mañáns en SAR, tendo unha grande aceptación. Poderíanse ofertar actividades que non existen pois na actualidade pola profundidade da piscina, porque si pois é facer un vaso de un 20, pois como podría ser o aqua spinning, non? Ter un vaso pois desta menor profundidade favorecería pois a metodoloxía de aprendizaxe e a seguridade pois nos cursos de natación. Por todo o exposto anteriormente, pois daqui ven a nosa proposta, por unha grande demanda histórica pois na cidade, pois que o goberno municipal pois estude pois a redacción dun proxecto dun novo vaso con 4 rúas para o Centro Deportivo de Santa Isabel, cuyos beneficiarios pois serían os asistentes pois aos cursos de natación, clubs, aboados que cada día están a reclamar e a demandar pois a construción dunha nova infraestructura deportiva. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Gonzalo Goretti. Sí, boa tarde. Pois no BNG estamos de acordo con esta proposta do Grupo Socialista. Pensamos que aínda así insuficiente, mas é un paso máis, é importante que se construa ese novo vaso con 4 rúas para o Centro Deportivo Santa Isabel. Realmente hai un problema grave de prazas de piscina en Santiago. Debería de haber outra piscina climatizada durante todo o ano. Un dos problemas máis graves, polo menos que máis queixas nos recibimos
recibimos a respecto do tempo en que a piscina de Sar está aberta, non está climatizada, e aí ao final non significa que a maior parte dos usuarios da piscina de Sar ao final que nos acabemos trasladando a Santa Isabel, senón que o que pasa é que se cambia de actividade deportiva. Isto é o que acontece. Finalmente, moita xente que podería ter esa posibilidade de facer esa práctica deportiva, pois fica sin ela durante eses meses, porque a verdade é que Santa Isabel non pode acoller nin de broma todo este persoal. Daquela, ao final, Santa Isabel está colapsada durante moito tempo, e esa posibilidade de ter ademais un vaso de menos profundidade nos creemos que é moi importante e axudaría tamén a poder repartir, distribuir moito máis. De calquera maneira, independentemente de que se faga este vaso e de que se estude a medio prazo pois a posibilidade de que haxa unha piscina climatizada durante todo o ano, compre lembrar que está sin facer o tema de mellora, de reforma do globo xustamente de Sar, que está nunhas moi malas condicións, e como nos xa comentamos, é un tema que hai que intentar mellorar a curto prazo. Así que imos votar a favor desta proposta e deixar en riba da mesa que aínda así é insuficiente para darlle cabida á importantísima demanda que hai destes espazos para practicar a natación en Santiago. Gracias, Goretti. Por María Corral, a súa quenda. Grazas, alcalde. Boa tarde. O noso voto vai ser favorable. Se me permiten unha brevísima reflexión, a ampliación da piscina de Santa Isabel do xeito que se expón ou mellorable se se poidese, así como a renovación da piscina do Sar, supoño que deberán enmarcarse xa no escenario dese novo modelo de xestión destas instalacións, que supoño que está na folla de ruta do goberno, así que é un bon momento para afrontalo. É verdade que é obvia a insuficiencia de instalacións de auga na cidade, tanto dende o punto de vista deportivo como dunha perspectiva social ou de ocio, así que certamente non resolve todo o problema da auga na cidade a ampliación de Santa Isabel, pero sería, claro, interesante a creación dunha terceira área, pero eso xa sería outro cantar. Mais nada, grazas. Gracias, María. Noa. Nada, o noso voto tamén vai a ser favorable. De feito, nestes presupostos a idea é incluir tamén unha parte en estudios técnicos para poder realizar un proxecto, polo menos un anteproxecto, ou valorar económicamente o que suporía. Agradecer a Goretti tamén que este comprometida, así que cando teñamos que ir á Deputación o mellor a conseguir algo de fondos para isto, agradecese moito que estés de acordo e con este compromiso ademais pola natación de Santiago, sin máis. Como digo, o noso voto vai ser moi favorable. Gonzalo. Que che tentes recursos, Goretti, todos miramos para ti con cara. Bueno, entendemos que por unanimidade aprobada a proposición. Unanimidade. Otaba unha proposición do Partido Popular sobre unha maior información á cidadanía dos detalles da futura ordenación do transporte público municipal. Alejandro, a súa quenda. Gracias, alcalde. Buenas tardes. Bueno, la duración de mi intervención será inversamente proporcional a la importancia del acuerdo, de la sugerencia que planteamos, ¿no? Es evidente que urge licitar el nuevo contrato de gestión del transporte público, y ello por varios motivos, ¿no? Para empezar, hay que recordar que todos los años pagamos 100.000 euros más en gasóleo de lo que tendríamos que pagar. En alguna ocasión se quejó con razón el gobierno municipal de una situación que trae causa de una previsión un tanto ingenua que se incluyó en el contrato del año 2006, pero lo cierto es que lo que se paga además de gasóleo desde febrero del 2016 es responsabilidad del actual gobierno municipal, que ha demorado, ya digo, la licitación de un nuevo contrato de transporte. Un nuevo contrato sería también una oportunidad para generar ahorros. Hay que recordar que el transporte público le supone al presupuesto municipal un coste, si no recuerdo mal, de más de 4,5 millones de euros. Y desde luego que la mejor manera de reducir ese coste no es trasladárselo a los jubilados. La mejor manera de reducir ese coste, es definir unas líneas que sean económicamente más racionales y más óptimas. Hay que recordar que en estos momentos hay líneas que están duplicadas, y sobre todo la mejor manera de reducir
reducir ese coste, bueno, pues es trabajar en un contrato de gestión del transporte público que incluya pues fórmulas nuevas de compensación al operador. Ahora pues al operador prácticamente le dará igual pues que los autobuses vayan vacíos porque cobra sustancialmente pues en función de los kilómetros con muy pocos estímulos. Un nuevo contrato pues también sería una oportunidad para renovar la flota de transporte urbano, pero para renovarla en condiciones, no para hacer un sucedáneo o una trampa pues como la que hace el gobierno municipal, porque estas renovaciones que se están haciendo ahora son renovaciones en precario, que no permiten que sea el concello quien establezca las condiciones y que además no dejan los autobuses adscritos al servicio público. Y sobre todo renovar el contrato de gestión del transporte urbano permitiría redefinir las líneas y adecuar las líneas pues a las necesidades sociales presentes, toda vez que el dibujo de las líneas que hoy conocemos pues es un dibujo de hace muchos años, parcialmente modificado en el 2011, pero con unas modificaciones lógicamente muy leves que no podían suponer un mayor cambio sustancial en el propio contrato. Llevan ustedes en este empeño o en este no empeño pues un retraso de año y medio, entre otras cosas porque la Sociedad Municipal de Transporte Público, TUSA, pues ha estado más ocupada en empeñarse en una municipalización de la hora absurda, ¿no?, a la vista de los informes que se presentaron. Y yo creo que es hora pues de que agilicen la redacción del nuevo contrato. Es cierto que en el mes de junio, bueno, dieron muestras de una cierta actividad y presentaron un documento que nos lo presentaron a los grupos y se lo presentaron también a los vecinos. La verdad es que fue o es un documento, señor Duarte, ciertamente exiguo. Es un documento esquemático, minimalista, la verdad es un documento un poquito pobre. Y ya digo, esto se lo presentaron a las asociaciones de vecinos, está bien, nosotros lógicamente reconocemos el papel vertebrador, el papel socialmente vertebrador que tienen las asociaciones de vecinos, pero también recordamos que las asociaciones, bueno, pues tienen un alcance limitado. Yo, por ejemplo, vivo en el Ensanche y soy el primero que reconozco pues el papel meritorio de la Asociación de Vecinos del Ensanche, pero claro, la Asociación de Vecinos del Ensanche llega a un porcentaje de la población pues muy bajito, ¿no? Por lo tanto, y así las cosas, nosotros entendemos que este documento exiguo que ustedes presentaron no permite, por una parte, comparar pues a un ciudadano medio los cambios que están proponiendo en la actual red, y entendemos pues que conviene visualizar claramente esos cambios con elementos gráficos, con tablas, con mapas de isocronas, de tal manera que pueda un ciudadano, ya digo un ciudadano medio, pues conocer en términos comparativos cuáles van a ser pues en la nueva red de líneas los tiempos de acceso a la parada, los tiempos de espera, los tiempos de recorrido, las posibles conexiones, los posibles transbordos. En definitiva, se trata de que pueda tener el conjunto de los ciudadanos pues una comprensión cabal de cómo van a ser o cómo se van a desarrollar las nuevas relaciones de movilidad. Y por otra parte entendemos que también conviene abrir una campaña de exposición pública que permita pues allegar esta información, el nuevo dibujo de la red y las características de la red, ya digo, al conjunto de los ciudadanos, no únicamente a las asociaciones, sino al conjunto de los ciudadanos, y que incluso permita a las asociaciones pues conocer si las alegaciones que hicieron en su momento, creo que en el mes de junio, fueron finalmente estimadas o no fueron finalmente estimadas. En definitiva, de lo que se trata es de que no se apruebe el pliego de condiciones que llevaría contraído el nuevo dibujo de las líneas, que no se apruebe pues de una forma alevosa y con desconocimiento del conjunto de los ciudadanos. Y ya como segundo punto complementario, entendemos pues que a ese documento esquemático, que ese documento minimalista que nos han presentado, deberían ustedes incorporar los fundamentos técnicos, los fundamentos económicos y los fundamentos sociales. Quiero decir que yo quiero pensar que cuando ustedes dibujaron pues esquemáticamente, es decir, unas líneas, no lo hicieron por mera intuición, ¿no? Supongo que no sería una cuestión meramente intuitiva, consistente en dibujar unas líneas en una servilleta, bueno, pues porque intuían ustedes que podía ser lo mejor. Supongo que detrás de todo eso pues habrá unos razonamientos, habrá unos argumentos. Normalmente cuando se redefinen líneas para sacar un nuevo contrato, pues hay un trabajo serio, un trabajo sólido, en el que abundan pues los argumentos sociales, los argumentos económicos y también argumentos casi técnicos o científicos en los que se integran pues dimensiones de tiempo, dimensiones de espacio, de número de usuarios. Todo esto falta aquí. Supongo que ese trabajo lo habrán hecho y de lo que se trata es de que ese trabajo se incorpore y
se visualice, bueno, pues para tener la confianza de que estamos ante un documento serio y ante un documento razonado. Y en último lugar pedimos que se valore, simplemente que se valore, ¿no? Bueno, pues la oportunidad de dibujar y de licitar las nuevas líneas con anterioridad a la aprobación de un nuevo plan de movilidad que ustedes pretenden. Yo creo que sobre esto deberían ustedes hacer alguna reflexión, porque este grupo tiene serias dudas sobre si es coherente dibujar primero las líneas y después hacer el plan de movilidad. Habría que reflexionar sobre esto, incluso pues cabría la opción de aceptar el plan de movilidad que se aprobó en su momento y plantear las líneas aprovechando un trabajo que ya está hecho. La verdad es que ustedes, en un cierto ejercicio de adanismo, anunciaron un nuevo plan de movilidad sin ni siquiera valorar el anterior, que ya de alguna manera tenía integrado pues un dibujo de líneas y un dibujo fundado, ¿no? Porque era un trabajo lógicamente que estaba fundado a partir de la integración de numerosos datos. En definitiva, creemos que el gobierno municipal debe ser especialmente riguroso y especialmente prudente y especialmente facilitador de la información y de la participación ciudadana ante una decisión pues que va a condicionar la vida de muchos vecinos durante muchos años, porque una vez que se dibujen esas líneas, las modificaciones, como apuntaba antes, pues pueden ser unas modificaciones muy parciales y muy puntuales o muy concretas, ¿no? Hablamos de una redefinición de líneas que va a afectar pues a miles de personas. Por una parte va a afectar pues a un público que es cautivo del transporte urbano, por lo tanto un fallo en la definición de las líneas pues puede causarles un perjuicio muy notable, y por otra parte va a afectar o puede afectar, y esperamos que afecte positivamente, a muchos usuarios potenciales del transporte urbano que hoy no hacen uso de él, pero que en función de la racionalidad de las líneas se pueden sumar a ese transporte urbano y pueden, bueno, pues contribuir a que la ciudad tenga una movilidad mucho más sostenible. Es evidente que nosotros no queremos retrasar más un procedimiento que acumula ya muchísimo retraso, pero también advertimos que el retraso pues es un concepto vinculado pues a un tiempo vacío y a un tiempo inútil, si me permite la expresión, y lo que nosotros proponemos es una inversión de tiempo pues de unas semanas que, como digo, pues puede hacer que la nueva red pues sea más racional y esté más fundada tanto social como técnicamente. Nada más, muchas gracias. Gracias, Alejandro. Goretia, Sogendo. Sí, coincidimos no Bloque Nacionalista Galego co Partido Popular en que este é un dos problemas máis graves. Supoño que coincidiremos o conxunto dos grupos que estamos aquí. Un dos problemas relacionados co modelo da cidade que queremos, con esa cidade que ten que ser moito máis humanizada, e onde o uso e a racionalización que fagamos e as funcións do transporte público é absolutamente central. Se non modificamos iso e aproveitar esta ocasión, a posibilidade desa licitación do servizo de transporte público para poder facelo pois sen poder unir iso pois a esa proposta de mobilidade que ten que estar en riba da mesa, pois realmente pouco imos avanzar. É por iso que nós xa preguntamos nunha pregunta que se formulou o 14 de xaneiro de 2016, que logo veu ao pleno do 21 de xaneiro de 2016, así que hai xa bastante tempo, pois que acontecía co modelo de xestión previsto para os servizos xustamente de transporte urbano, e que pasaba, non? Xa sabemos pois que aconteceu no resto dos meses, non? Desde ese momento até agora, mais desde logo sí que coincidimos en algunha das cuestións que se acaban de expoñer agora. En primeiro lugar, a necesidade de ter un plan de mobilidade previo a xustamente licitar o servizo. Entendo, non sei cales son os pasos, xustamente, agora nos comentarán que se queren dar desde o goberno, pero lógico é primeiro ter ben definido que se quere facer e como, para xustamente poder de aí deducir que cuestións queremos meter para esa licitación. O lógico, xa digo, é primeiro ter ese plan de mobilidade, saber que cidade queremos, como queremos que sexa o transporte e a humanización desa cidade, ese camiño, e parecenos que iso é o lógico, e tamén nos parece que se pode mellorar nos documentos que hai até o momento, mentres non se faciliten outros novos, polo menos, que se pode mellorar en que eses documentos marquen dunha maneira máis clara pois cal é xustamente esa prevista nova reordenación e esa comparación a respecto de cal é a situación na actualidade. É certo que eses documentos teñen que ser moito máis divulgativos, moito máis claros, moito máis gráficos, e que na medida do que se poida
facer trasladar iso ao conxunto da poboación para que poida opinar ao respecto, pois será, xa digo, que dar senón pasos en falso nunha cuestión que urxe máis que logo pois non fique satisfeita e quedamos outra vez pois aí condicionados ao que sexa o acordo desa licitación, pois pode ser un problema, xa digo, cando esta é unha cuestión todo referido ao transporte, pero nese paso, nesa cuestión, o papel que xoga de maneira determinante o transporte público é un elemento absolutamente central para modificar algunhas das carencias, algúns dos problemas tamén estruturais que ten esta cidade. Así que a nos parece nos ben esta proposta do Partido Popular, anunciamos o voto a favor. Paco Reyes, a súa que... Grazas, señor alcalde. Bueno, eu lembro que o concelleiro responsable precisamente do plan de mobilidade nos dixo nos un momento que dito plan estaría en febreiro de 2016, despois nos dixo que estaría en febreiro de 2017. Bueno, tamén é verdade que eu teño dito moitas veces e públicamente que o importante é ter un bo plan de mobilidade para Santiago e, polo tanto, pois pensar menos nas datas. O problema, claro, é a licitación que ven en riba. Eu comparto cas intervencións que me precederon que o que parece lóxico sería ter primeiro o plan de mobilidade e integrado neste, pois, o plan de transporte público. O contrario, penso que de alguna maneira o mínimo que se pode dicir é que está claramente condicionando ese plan de mobilidade. Polo tanto, penso que é un problema ter que licitar o transporte público sin ter ese plan de mobilidade. Tamén quero lembrar que hai unha presunción clara de que se vai licitar tamén esa contratación sen ter tampouco auditoría sobre a subcontratación do servizo que se prometeu durante a campaña electoral que habería. Non estou dicindo outra cosa, pero sí a auditoría. Bueno, o certo é que imos licitar ese contrato de servizo de transporte público. Hai cuestións que se plantexaron que non sabemos que estiveron plantexadas mesmo no anterior plan de transporte, plan de mobilidade, e que habería que respostar. É dicir, se va a detraer parte do tráfico na Praza de Galiza, se va a peonizar unha das beiras da Praza de Galicia como solicitamos determinados colectivos ou non, en virxe da cerca se vai dar máis funcionalidade peonil ancheando a ceira no lado oposto á Praza de Abastos, aquelas peticións que había do carril bus no Hórreo hasta a Praza de Galicia, un República Argentina, un Dr. Teixeiro. Claro, todo isto é necesario coñecelo antes de poder facer esa licitación. Nós estamos totalmente de acordo en que hai que facilitar a presentación de alegacións por parte dos cidadáns, hai que facilitarlle o coñecemento, promover precisamente que participen, promover que podan decir se están de acordo ou non, coñecer exactamente cantas líneas finalmente van ser eliminadas, cantas paradas van ser eliminadas, por qué, como, onde, todo iso vai ser necesario. O que me pregunto é se vai chegar a tempo. Esa é a única pregunta que me fago con respecto á proposición, se imos chegar a tempo de que se poida facer todo isto antes da licitación ou non. En calquera caso, o noso voto vai ser favorable á proposición. Moitas gracias, señor Jorge Duarte, a súa quenda. Bueno, eu o que observo é que hai unha certa confusión entre o que é un plan de mobilidade e o que é o plan de caracterización das liñas da rede de transporte público. Pero empezamos por contestar a Alejandro. Eu non sei se hai moita carga de traballo, non falou cos membros do Consello de Administración de TUSA, pero en setembro de 2016 presentáronse todos os informes con os datos de aforamento, as relacións de mobilidade, presentouse un traballo completo que daba lugar a unha primeira definición das liñas de transporte público. Está presentado no Consello de Administración do día 1 de setembro do ano 2016. Por lo tanto, ese traballo está feito, o que usted ten é un resumo para unha presentación pública, pero esos traballos estaban feitos, tanto con enquisas de aforamento como con relacións de mobilidade, con número de usuarios por parada, e ese traballo que dá lugar á primeira revisión estaba feito. Esa revisión preséntase públicamente a todos os cidadáns, non só ás asociacións de veciños, a todos os cidadáns, está colgada na página web e preséntase no auditorio en dúas reunións e despois indo a
todas as parroquias do Concello de Santiago de Compostela preséntase durante o mes de outubro, novembro, a todas as asociacións que nos piden e nos desplazamos a todos os lugares. E está a exposición pública colgada na página web e recibe alegacións e suxerencias. Ese documento, despois das alegacións e suxerencias, pasa por un traballo de análisis e auditoría económica para ver se ese documento permite, é viable facelo e cal sería o modelo de explotación máis viable, de se podería ser todo cunha xestión directa municipal ou habería que plantexar unha xestión mixta con dirección por parte de TUSA, dirección, control, organización por parte dunha empresa municipal como é TUSA e concesionando o que son as liñas de transporte, persoal e autobuses. A raíz dese informe tamén presentado no Consello de Administración de TUSA no mes de maio, informe económico realizado pola empresa Think and Move, decídese que, tendo en conta a renovación de flota que é necesaria, é imposible asumir esa renovación por parte do Concello e que o modelo máis oportuno será combinar esa xestión mixta entre TUSA, organización, dirección e control, e unha concesionaria que poda asumir a renovación de flota e o trazado das novas liñas. Desde ese mes de maio no que se toma esa decisión, se inician os traballos de redacción do prego e de profundización na caracterización das liñas. Daquelas 14 liñas que había nun primeiro momento, pasamos a 12 liñas nas que é fundamental para chegar a ese modelo de 12 liñas avanzar nas negociacións ca Dirección Xeral de Mobilidade, porque para nós é fundamental que no noso Concello podamos chegar co transporte público ata todo o ámbito do noso Concello sin interferencias das novas concesións que poda facer a Dirección Xeral de Mobilidade. Tivemos reunións tamén ca Dirección Xeral de Mobilidade para aclarar precisamente isto e, polo tanto, o novo modelo que temos en marcha ten un período transitorio 2018-2020 e un período plenamente operativo a partir de 2020. Na actualidade estamos acabando de definir os estudios económicos de todas as liñas. Cando digo acabando de definir, están xa o estudo de como vai ser as novas liñas, cales son os autobuses necesarios e as frecuencias de paso, están feitos para poder facer o estudo económico do prego. A nosa intención é anuncialo durante este mes xa en dous ámbitos específicos, que sería o Pacto pola Mobilidade e tamén dalo a coñecer a toda a veciñanza. Esa caracterización das liñas está rematada e se está ahora mismo rematando o estudio económico para poder iniciar a licitación do prego. Como decía, creo que hai unha certa confusión entre o que é o Plan de Mobilidade e a nova rede de liñas. O Plan de Mobilidade vigente na cidade é o de 2011, un plan que, bueno, por desgracia, no anterior goberno fíxose moi pouco para aplicalo, había varias medidas que podían ser interesantes, pero fíxose moi pouco para aplicalo. Creo que, de feito, non se aplicou ninguna daquelas medidas, e nós si aplicamos algunha desas medidas durante este tempo, pero ese plan tiña unha grande eiva, que era que non contemplaba para nada os desplazamentos, os modos brandos de desplazamento, tanto a pé como en bicicleta, que quedaban ao marxen dese plan e só falaba do transporte público, dunha redefinición de viario. Pero digo que hai unha confusión, porque a caracterización das liñas non ten nada que ver co que vai ser o novo plan de mobilidade. Hai un plan de mobilidade vixente, facemos unha caracterización das liñas cunhas enquisas, cuns aforamentos, cun estudio de canta xente suben todas as paradas, e ese é o plan que imos facer respondendo a todas as suxerencias e aportacións que fixo a veciñanza. O que sí podemos decir é que milloramos o número de frecuencias, estaremos nas tres liñas principais en frecuencias medias de 10-12 minutos, estaremos nas liñas circulares en frecuencias de 20 ou 30 minutos e nas radiales en frecuencias de 30 minutos, que é unha millora moi significativa con respecto ao que tiñamos anteriormente. Ademais de avanzar nas frecuencias, podemos decir que todas as paradas de busca e na actualidade, a todos os puntos onde chega o bus na actualidade, vai seguir
chegando, mantéñese esas paradas e que ademais imos dar un salto adiante porque imos garantir a chegada do transporte público a través dun modelo a demanda compartido con taxi a todo o rural do noso concello. Por lo tanto, o modelo está para presentar, está para iniciar a licitación durante o próximo mes, e nos queremos seguir para forrar precisamente esos cartos á veciñanza, pero sobre todo para ter un bon modelo para os próximos anos e para poder dotarnos dunha rede de autobuses nova que poda ser asumida precisamente. Estamos falando de unha renovación de buses de máis de 20, con introducción de buses híbridos en algunha das liñas, autobuses dunhas características distintas que deberían de estar a mediados do ano 2018, entre o mes de xullo de setembro do 2018. Esa é a planificación. Próximas datas, como digo, daremos a coñecer as liñas e algo que lles preocupa moito é que tamén estamos iniciando a redacción dos pregos para a contratación do novo Plan de Mobilidade Urbana Sostible, no que faremos unha aposta por os modos blandos de desplazamento a pé, bicicleta, transporte público e vehículo privado. Por lo tanto, esas dúas informacións, tanto as bases do que será a contratación do novo PEMUS, levarase o Pacto pola Mobilidade, e tamén a explicación do que son as novas redes. A nova rede de autobús tamén se levará para información tanto do Pacto de Mobilidade como de todos os veciños. O que si temos claro é que despois dun traballo feito durante o trimestre de 2016 con interlocución con toda a veciñanza, entendemos que recolle aquelas peticións e cando poñamos a exposición para iniciar o trámite de licitación, entendemos que os asustes serán pequenos e que eso creemos que é o máis importante, que podamos contar cunha rede realmente eficiente para o transporte público. Alejandro, muy brevemente. Bueno, la verdad ha hecho usted una exposición, en fin, muy clarita, muy ordenada, está bien. Pero bueno, hoy no, es decir, es el día de cuestionar el fondo del asunto, ¿no? Lo que cuestionábamos era la forma, lo que cuestionábamos es si la exposición o la información pública que se abrió era suficiente o no era suficiente. Claro, si usted sale a la calle y hace una encuesta espontánea entre los usuarios del transporte público y les pregunta si tienen una idea pues más o menos cabal de cómo va a ser la nueva red de líneas, pues le dirán que no tienen mayor idea, lo cual es la demostración de que la información pública que se ha desarrollado hasta el momento no es suficiente, señor Duarte. Claro, da usted a entender que aunque hoy se apruebe esta proposición, no va usted a atender a la misma. No sé si esto me lo puede aclarar, porque del contenido de las intervenciones de la representante del BNG y del contenido de la intervención del representante del Grupo Socialista, entiendo que es posible que esta proposición salga adelante, pero de lo que usted ha dicho se deduce que no va a hacer ni puñetero caso pues a este mandato político, o mandato en términos blandos, de ampliar e intensificar el periodo de exposición pública. Me comentaba ahora mi compañera María Antón, por cierto, que la nueva red no está en la página, ni siquiera en la página de TUSA, ¿no? Ya, pues, entonces, pues usted mismo se desdice, claro, después me dice que los ciudadanos estaban todos invitados a participar pues al acto de información que se hizo en el Auditorio de Galicia. Claro, es que van todos, no caben, entiende usted, es decir, tiene 800 plazas, eso no es una manera de hacer información pública. Hay que intensificar un poquito más la información e intensificar la invitación a los ciudadanos a que se acerquen pues efectivamente pues a los medios digitales y pues si es necesario pues abrir una oficina de información. Eso es una información pública para un proceso, digo, que es tan sensible porque al final pues a nivel micro pues afecta a la vida o va a afectar durante muchos años a la vida de muchas personas y a nivel macro va a afectar a las posibilidades de tener una movilidad sostenible. A mí lo que me preocupa pues de lo que hemos comentado aquí es que al final, aunque bueno, usted va a hacer lo que le dé la gana, pero que al final esa idea pues que el resto de los grupos tenemos de que el plan de movilidad debería ser previo pues a la definición de las líneas le pudiera servir a ustedes de excusa para demorar todavía más el proceso, ¿no? En ese sentido, pues a lo mejor una posibilidad es hacer un pequeño ajuste pues en el plan de movilidad actualmente vigente que ustedes no se molestaron ni siquiera en revisar, porque probablemente si lo hubieran revisado, pues posiblemente les hubiera convencido con independencia de que pudiera haber pues alguna laguna o alguna IVA. Nada más. Gracias.
Realmente a min o que me preocupa é que se vexan xustamente como dúas cuestións que non teñen nada que ver, que se separen como acaba de facer o concelleiro, o plan de mobilidade por un lado e o contrato de xestión do transporte público por outro. Eu entendo que o plan de mobilidade ten que ser un documento marco moitísimo máis amplo, moito máis xeral, onde xustamente de aí é de onde se teñen que deducir certas cuestións que logo hai que aplicar. Senón, claro, ao final imos estar atadas. Era o que decía na primeira intervención. A verdade é que me parece un erro que saia esa licitación antes de ter o plan de mobilidade. A estas alturas, o plan de mobilidade ten que estar porque é o que vai definir justamente que é o que queremos e como queremos ter a cidade. É un documento moitísimo máis amplo. Entón, nestes momentos, agora licítase para facer o plan de mobilidade urbana sustentable. Ten xa unha parte en que prácticamente non se vai poder intervir no tempo máis breve posible, porque esa parte xa está, porque se acaba justamente de facer a licitación do servizo de transporte público. É unha parte moi relevante dentro do plan de mobilidade. Entón, estas dúas cuestións tiñan que ir acompasadas. Eu, estou convencida de que o plan de mobilidade tiña que ser primeiro porque marca o modelo de cidade cara a onde queremos ir, e o resto ir, pouco a pouco facemos unha parte que nos vai condicionando o resto. Daquela, o plan de mobilidade para min que vai sair coxo de por sí. Eu creo que é un erro facelos e presentalos como dous documentos que non teñen nada que ver un co outro. A verdade é que non comparto esa cuestión e volvo a manifestar que o BNG vai apoiar esta proposición, e que entendemos que era moito máis lóxico que fose despois de ter o plan de mobilidade que se licitase o servizo de transporte. Paco, hai que decir, Jorge. Bueno, pois eu creo que por repetir unha cousa máis veces sin ser certa non vai ser máis verdade. Dicen que íbamos a iniciar a explicación da nova rede. Nós tuvemos a exposición 3 meses colgada a página web do Concello, enlazada a Cadetusa, as liñas que estaban previstas no ano 2016. Despois desa exposición pública e de recoller todas as aportacións veciñais e das asociacións veciñais tamén, refundimos e fixemos un novo modelo que imos anuncialo públicamente. Si creo que non o coñecen todos os membros do grupo de goberno, raro será que podan coñecelo os veciños. Teremos que ir paso a paso. Cando fagamos público, se poderán facer alegacións, suserencias e aportacións, pero ese novo diseño está basado nas suserencias e alegacións aportadas por todos os veciños nese período último trimestre de 2016. Por lo tanto, o que imos anunciar agora é unha nova rede basada en todas as suserencias que aportan os veciños, e iso é o que anunciaremos próximamente, que será o que incluiremos no proceso de licitación. Eu creo que é bastante sinxelo, podemos darlle as voltas que queiramos, pero é así. Con respecto ao tema de plan de mobilidade e rede de transporte público, na maioría das cidades, por non decir en ninguna, se fai simultaneamente porque van en tempos diferentes. A rede de transporte público ten un contrato que vence nunha data, o plan de mobilidade na actualidade hai un que ten 4 anos que podría estar vixente perfectamente, que a nós non nos vale, pero o que define a rede de transporte público son as necesidades da xente que utiliza o transporte público para poder cubrir a cidade con todo o transporte público. O plan de mobilidade introduce outros criterios que poderá decir esta vía é exclusiva para o transporte público, ou esta vía é compartida para todos, ou esta vía facemos preferente e únicamente queda destinada a eso. Quero dicir que o plan de mobilidade vai falar de moito máis que do transporte público, fala de outras cousas, pero o transporte público ten unhas necesidades e unhas demandas que non teñen nada que ver con se unha rúa é peatonal ou non, porque nós o que imos facer é que o autobús, bueno, poderemos discutir desto cando queiran con profundidade, porque realmente é un tema bastante apasionante e que me gustaría que puidéramos facer unha discusión máis didáctica, non no pleno, que o tempo é limitado e ademais vai ser longo. En calquera momento podemos falar desto, pero creo que non é necesario que vaya ligada unha cousa con outra. Temos un plan de mobilidade que está mellor do que o PP cree, porque de feito o PP non aplicou ninguna das medidas, nós aplicamos algunha desas medidas, está mellor do que o PP cree, e o que queremos é ir a un plan de mobilidade mellor, pero entre tanto podemos facer a caracterización das liñas de transporte público que a veciñanza necesita e que despois estudiaremos se ten que ir por un carril exclusivo de carril bus, se ten que ir en un carril no que únicamente participen o transporte público ou será un carril compartido con outros vehículos. E non ten nada que ver unha cousa con outra, e
eu diría que en ninguna das cidades que coñezo se fixo simultaneamente. Claro, es que... nos imos a externos. Señor secretario. Votos a favor da proposición orden do día número 8, proposición do Partido Popular sobre unha maior información á ciudadanía dos detalles da futura ordenación do transporte público municipal. Votos a favor. Grupo PP, PSOE, BNG. En contra ningún e abstencións Compostela Aberta. Quedaría, polo tanto, aprobada. Punto 9, 10 e 11 son dacións de contas, o 9 correspondente á execución orzamentaria no segundo trimestre do exercicio 2017, o 10 dos reparos efectuados pola intervención municipal no segundo semestre do exercicio de 2016 e das resolucións o 11 da Alcaldía de 19 e 27 de setembro de 2017, que como cada pleno teñen o seu dispor os homes e mulleres desta corporación. E tamén o 12, tamén unha acción de contas das resolucións da Alcaldía, das Concellerías Delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local, que é outro tanto. Pasaríamos ao último punto antes de pasar a robos e preguntas, que é a comparecencia da Concelleira de Economía, Facenda e Administración acordada na sesión plenaria do día 21 de setembro de 2017. Teñen a posibilidade de facer, creo que foi, quen o pediu? O Partido Popular. A defensa, pedimos Agustín en xunta de portavoces flexibilidade temporal. Eu non teño problema que se acumulen unha quenda con outro, incluso aumentar un pouco, pero imos moi mal de tempo, xa vos lo digo, porque estamos fatal de tempo. Entón, bueno, dentro do razonable acumulamos unha quenda ca outra, incluso podemos aumentar, pero máis alá deso non o estendamos moito, vale? Señor Alejandro. Gracias, señor alcalde. En 1956, el director de cine norteamericano Don Siegel firmó un título que forma parte ya de la antología del propio cine americano. La película magnífica se titula La invasión de los ladrones de cuerpos. La invasión de los ladrones de cuerpos relata la historia de una pequeña y tranquila... Imos a estar tranquilos todos, vale? Deixa de intervir ao Concelleiro do Partido Popular. Siga, señor Alejandro, que me los excita. La historia de una pequeña y tranquila población de los Estados Unidos que es invadida por unos alienígenas. Pero no se trató de una invasión burda y violenta, no, se trató de una invasión sutil y sofisticada. Los alienígenas no se hicieron con el territorio del municipio. Los alienígenas se hicieron con los cuerpos de algunos vecinos. Suplantaron sus identidades, usurparon sus personalidades, mixtificaron sus voluntades. 60 años después de aquellos hechos, en la también tranquila ciudad de Santiago de Compostela y en el marco ya real de los denominados orzamentos participativos, el gobierno políticamente algo alienígena de Compostela Aberta ha favorecido, fíjense, una nueva invasión de los suplantadores de identidades. La verdad, señor alcalde, es que nosotros sabíamos que en el proceso de los orzamentos participativos ideados por Compostela Aberta, pues no concurrían muchos elementos que permitieran pues ajustarlo a estándares democráticos, se ajustaban más a estándares casi afrocaribeños, ¿no? Hablamos de normas electorales no sometidas al conjunto de los ciudadanos, hablamos de mecanismos de participación que discriminan a sectores de población, hablamos de la inexigencia de un quórum mínimo para la adopción de decisiones, hablamos de la inexistencia de un órgano público independiente que resuelva las reclamaciones, como por ejemplo la injustificada exclusión del proceso de la solicitud para votar la demolición de la Casa de la Juventud. Veo que a ustedes no siempre les gusta votar, solo en algunas ocasiones. Y por cierto, asistimos a una privatización de un proceso electoral que no se le ocurriría semejante privatización ni al más extremoso de los neoliberales. Sabíamos, como dije antes, que el proceso no respondía a estándares democráticos occidentales, pero no imaginábamos que se produjeran suplantaciones de identidades y sobre todo un tráfico incontrolado de datos hacia empresas privadas. Gracias a la conciencia cívica y al coraje de una vecina hemos sabido que se han producido suplantaciones
suplantaciones de identidades. Y gracias al trabajo del Grupo Popular también hemos sabido que se ha producido entre el Gobierno de Compostela Berta y sucesivas empresas privadas un tráfico sin retorno de los datos personales de los vecinos con un incumplimiento burdo de lo prevenido en la normativa sobre protección de datos. A la vista, pues, de la gravedad de lo sucedido, a la vista de la investigación abierta por la propia Agencia Española de Protección de Datos y a la vista de la resistencia de la concelleira de Facenda pues, para explicar en este pleno por iniciativa propia la grave situación advertida, el Grupo Popular solicitó su comparecencia. Señora Rozas, con el mejor de los tonos, por supuesto, le formularé 5 preguntas concretas, que además tiene usted sobre su mesa desde hace varias semanas. 5 preguntas concretas y esperamos de usted 5 concretas respuestas. La primera cuestión. En noviembre de 2016, la empresa contratada por el Ayuntamiento para la gestión del proceso tuvo constancia de que se habían suplantado al menos 2 identidades. ¿Por qué desde entonces usted no informó nunca a la Comisión de Seguimiento de los Orzamentos Participativos de las suplantaciones advertidas? La segunda cuestión. El mecanismo para acreditar la identidad y el consentimiento, en definitiva para evitar suplantaciones a través de la plataforma web, la verdad es que es muy endeble, es endebilísimo. Y no lo digo yo, lo reconoció con una pasmosa sinceridad un representante de la empresa contratada por el Concello. Reconoció literalmente, abro comillas, cualquiera puede tener acceso al número de DNI y a la fecha de nacimiento de cualquier persona. Y el mecanismo complementario pensado supuestamente para evitar el fraude está limitado además a un número muy escaso de direcciones IP y además es un mecanismo de chiste, ¿no? Y digo que es un mecanismo de chiste porque la aplicación hace saltar las alarmas y elabora unas listas grises si desde una misma dirección IP votan 100 personas, como si fuese normal que votasen 99 personas desde un ordenador. Pero el chiste ya es absolutamente ridículo cuando al detectarse unos registros sospechosos se le dirige un email al posible suplantador y se le pregunta cándidamente si es el verdadero vecino o es el suplantador. En fin, que Gila está dirigiendo ciertamente el proceso. Vistos los mecanismos de comprobación ideados por Gila, podemos estar ante decenas de suplantaciones sin que lo sepan las personas suplantadas. Así las cosas, cabe preguntarse, como segunda pregunta, si una vez conocidas las primeras suplantaciones, tomó usted medidas para asegurarse de forma fehaciente de que el número de afectados era única y exclusivamente de 2. La tercera pregunta. Respecto a las personas cuya suplantación sí se ha constatado y sí se ha constatado como realizada desde una determinada IP, desde la IP 178.60.xx.xx, cabe preguntarse si practicó el Concello alguna diligencia de investigación o si promovió alguna diligencia de investigación judicial o, por el contrario, prefiere, por algún extraño motivo, Compostela Berta, que no se descubra al autor o los autores de las suplantaciones constatadas. La cuarta pregunta. Tanto la disposición adicional 26ª de la Ley de Contratos del texto refundido como el propio artículo 12.2 de la Ley 15/99 de Protección de Datos establecen, abro comillas, que una vez cumplida la prestación contractual por parte de la empresa, los datos de carácter personal deberán ser destruidos o devueltos al responsable del tratamiento, que es el Ayuntamiento en este caso. En el expediente no consta ni lo uno ni lo otro, ni fueron devueltos ni fueron destruidos. La empresa se quedó con los datos personales manejados en 2016 cuando todavía no podía saber que iba a ser la adjudicataria del servicio en el año 2017. La pregunta es, ¿por qué consintió el Gobierno que una empresa se quedase con los datos de los vecinos al finalizar la prestación? Y última, quinta cuestión. La referida disposición adicional 26ª del texto refundido de la Ley de Contratos remite también al referido artículo 12.2 de la Ley 1599 y al artículo 20 del Real Decreto 1720 del año 2007 a los efectos de que un contrato específico o en un clausulado incorporado al contrato administrativo principal o incluso ahora, pues tras la entrada en vigor del nuevo reglamento europeo de una manera unilateral por parte de la Administración, se detallen las instrucciones y garantías en el tratamiento de los datos personales que maneja la empresa contratada, no siendo asumible, no siendo admisible ni asumible una remisión genérica a ningún protocolo municipal ni una remisión genérica pues a la propia Ley Orgánica de Protección de Datos, y sobre esto pues hay una declaración muy elocuente de una sentencia de referencia de la Audiencia Nacional del 18 de enero de 2016. Así las cosas, como quinta pregunta, cabe preguntar por qué exoneraron, por qué liberaron contractualmente a la empresa de tratar los datos de los vecinos con arreglo a las garantías y a las instrucciones que previene el artículo 12 de la Ley Orgánica de Protección de Datos. Señora Rozas, creemos que es el momento de que aclare los episodios oscuros de este supuesto proceso participativo en el que han jugado con la buena fe de algunos vecinos. Le he formulado 5 preguntas concretas y esperamos 5 respuestas concretas, expuestas además ordenadamente una a una. Son 5 cuestiones que comprometen su integridad democrática y que comprometen la integridad democrática del Gobierno de Compostela Berta. Nada más, gracias. Gracias, señor Brunete. 7 minutos empregou na primeira quenda. María Rozas, a súa
Bueno, boa tarde a todos e a todas. De novo, sen dúbida, señor Brunete, hoxe superouse a súas que creíamos insuperables intervencións neste pleno, non? Dende tráfico de datos, a tráfico de madera, tráfico de concelleiros, invasores de corpos, alienígenas, sinceramente, con esas intervencións eu creo que perde a pouca credibilidade que poda ter, non? De todas formas, eu simplemente aclarar, antes de responder concretamente de forma detallada a cada unha das preguntas, que nunca houve unha resistencia pola miña parte a comparecer, que en canto foi solicitado neste pleno, aceptei a comparecencia, que en canto vostede empezou a facer declaracións nos medios tamén, din explicacións nos medios, mas sinceramente non creo que a vostede lle interese moito a miña comparecencia, porque non parece que vai a cambiar nada do que vostede xa xulgou. Xa xulgou e ditaminou. Eu vou a comparecer aquí para a xente que lle interesa coñecer todos os datos, por transparencia e para responder concretamente as súas preguntas. As preguntas que presentou por escrito, sen os adornos que acaba de facer na súa intervención. A primeira pregunta, por que non informou a concelleira, cando menos na reunión de seguimento de orzamentos participativos celebrada o 29 de xuño das 2 suplantacións de identidade denunciadas? Pois non informei por varias razóns. A primeira, como vostede ben di na súa pregunta, a comisión de seguimento foi o 29 de xuño. A información da Axencia de Protección de Datos tivo rexistro no Concello con data de mediados de agosto. Eso, en primeiro lugar. A Axencia de Protección de Datos solicitou información con posterioridade á data da comisión de seguimento. En segundo lugar, esta denuncia da Axencia de Protección de Datos e dunha particular Axencia de Protección de Datos nunca se realizou no Concello, senón directamente á Axencia de Protección de Datos, que foi quen despois solicitou a información. E, por terceiro lugar, porque previamente o Concello cumpriu perfectamente co seu cometido de supervisión do contrato, porque foron os propios controis do Concello e da empresa adxudicataria da asistencia técnica que detectaron a fraude entre particulares, e foi precisamente a empresa quen lle facilitou ao particular os datos que despois foron necesarios para cursar a denuncia. As votacións relativas a este caso nunca foron validadas, nunca formaron parte do rexistro de participantes, xa que se detectou unha irregularidade, como ben vostede sabe, porque, entre outras cousas, facilitamos o acceso ao expediente que enviamos á Axencia de Protección de Datos. Estas dúas persoas das que estamos a falar non estaban nunca validadas, ni nunca formaron parte do rexistro de participantes. En relación á segunda pregunta, tomou medidas de comprobación o Concello para confirmar que o número de afectados foi só de 2, isto é, puxos en contacto coas outras persoas que supostamente solicitaron a alta no proceso para confirmar de forma fidedigna que a súa participación era real e voluntaria? En resposta a esta pregunta, o Concello despregou o mecanismo de verificación que existe de identidade das persoas participantes, un mecanismo automático e anónimo de condición de empadroado. Este é un dos requisitos exixidos nos contratos de asistencia técnica. Este mecanismo, xunto con outros, foi o que detectou este caso de suplantación de identidade e serviu para desbotar de forma automática aqueles votos que non reunían todas as garantías. A aplicación web que se utiliza e que vostede pon aquí en cuestión funcionan máis de 40 concellos de Portugal en procesos participativos. Para elo, a plataforma conta con mecanismos de comprobación automáticos e con mecanismos de comprobación manuais realizados polo equipo técnico. Obviamente, o Concello non pode evitar que unha persoa ou unha entidade que posúa os datos, que non son poucos os que se solicitan, os datos de identificación de outra persoa, a suplante. Se isto é o que aconteceu, e todo parece indicar que é así, a responsabilidade é exclusivamente da persoa ou entidade que realiza dita suplantación. A responsabilidade do Concello remata na verificación dos votos emitidos que sexan correctos e de comprobar que o rexistro de participantes sexa correcto. E iso foi o que se fixo. O Concello non ten constancia, señor Brunete, da asistencia deses outros supostos casos que o Partido Popular refire nesta solicitude de comparecencia e refire tamén en diferentes medios de comunicación. Non temos constancia, non existe ningún tipo de referencia formal ou documentadas deses outros casos. Sinceramente, eu inclínome a pensar que o Partido Popular quere converter unha verdade, quere converter en verdade unha mentira a base de repetila moitas veces. Inclínome a pensar que o nivel de alerxia do Partido Popular
que lle ten as urnas e a participación libre da xente a cada niveis que son intolerables nunha democracia. Se o Partido Popular ten probas documentais de que existen outros casos de suplantación, pois faría ben primeiro en comunicarlo aos interesados e interesadas, en comunicarlo a nós, a Corporación Municipal, para avaliar a veracidade destas supostas suplantacións das que tanto fala o Partido Popular. En relación á terceira proposta, realizouse algunha diligencia de investigación a fin de averiguar a orixe das suplantacións? Consonte que comentei antes, o Concello procedeu a dar traslado de toda a información á Axencia de Protección de Datos. Sábeo ben, porque tamén tivo acceso ao expediente. Creo que por razóns obvias, respecto ao procedimento, e por razóns obvias á discreción e aos propios controis que se fan, hai información que non podamos transmitir hoxe aquí, porque poñería en cuestión ou coñeceríase por todo o mundo os controis que existen nos procesos de verificación de orzamentos participativos. Pero sí que está claro que a información permite identificar a persoa ou a entidade responsable da suplantación. Cuarta pregunta. Por que consentiu o Goberno municipal que a empresa adxudicataria dos servizos se quedase a finais de 2016 cos datos dos supostos participantes? Primeiro, os datos son dos participantes. Non dá lugar a denominar os supostos, señor Brunete. Está vostede faltándolle o respeto a 3.568 persoas que durante 2 anos participaron nos orzamentos participativos. Veciños e veciñas de Santiago, asociacións de veciños que participaron, son participantes, non supostos. Segundo a empresa adxudicataria, consonte que reza, o prego de contratación de asistencia técnica e o contrato asignado entregou a finalización do traballo en outubro do 2016 todos os datos relativos á asistencia técnica ao Concello. Cando rematou o contrato en outubro de 2016, entregou toda a información e todos os datos ao Concello. No 2017, coa ocasión da nova adxudicación, por parte do Concello, volveu a poñer en disposición da empresa ditas informacións. En relación á última pregunta, e xa acabo nesta intervención, por que permitiu o Goberno municipal que a empresa contratada tratase os datos persoais dos cidadáns sen as garantías que debería recoller o contrato específico previsto no artigo 12 da Lei 13/1999 de protección de datos? Bueno, en primeiro lugar, creo que aquí hai un error ao referirse á lei. Supoño que estará a falar da Lei 15/1999. Polo demais, todo relativo á protección de datos persoais está recollido no prego de contratación e no contrato asinado coa empresa adxudicataria. Contrato que pasou por mesas de contratación, contrato que está avisado e informado por técnicos municipais e en todo momento o tratamento foi supervisado polos servizos técnicos municipais deste Concello. Máis nada. Gracias, María. Empezamos ca quenda os grupos. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Entre os principios básicos para a protección de información depositada en procesos como o sistema telemático de votacións dos orzamentos participativos figuran os criterios de calidade, información, deber de segredo e consentimento para o tratamento dos datos persoais. Nunha nova norma europea engádense novos principios como de rendición de contas, citando a responsabilidade das compañías na imposición de mecanismos que avalen o cumprimento dos principios e das obrigas en materia de protección de datos, así como os métodos de certificación que garantan a súa fiabilidade. A normativa europea exixe que se designe un delegado de protección de datos no suposto de cando o tratamento impulsa unha autoridade ou organismo público. Por lo tanto, nos o que descoñecemos é se neste caso dos orzamentos participativos se designou ese delegado de protección de datos e algo que nos gustaría que tamén nos contestara a señora concelleira. Entre as novidades do Regulamento Europeo de Protección de Datos está a idea de fondo de amparar as persoas usuarias fronte ao uso incorrecto e abusivo dos seus datos persoais en Internet, aínda que ás veces é difícil de fixar o límite entre isto e o almacenamento deses datos para mellorar o servicio ou a experiencia do usuario na web.
Os aspectos máis importantes a destacar do novo regulamento son a garantía para os titulares de datos persoais e o reforzo do dereito á protección de datos persoais, outorgando aos afectados e as afectadas un maior control sobre a información depositada co fin de facilitar o exercicio do dereito a acceso aos seus datos. Entre as obrigas dos responsáveis e encargados do tratamento de datos está presentar información transparente e de fácil acceso aos interesados e interesadas sobre o tratamento dos seus datos. Habería que fornecer a identidade e datos de contacto do delegado de protección de datos, impor as medidas de seguridade necesarias segundo a avaliación dos riscos e tamén é aquí onde queremos centrarnos para coñecer o alcance desta vulneración de datos, se verifica o denunciado en notificar as violacións de datos persoais non só a autoridade de control, senón tamén as persoas expresamente afectadas polas mesmas. Para a avaliación do impacto, os responsáveis poderán precisar uns niveis de risco segundo o tratamento de datos persoais e tomar medidas de acordo a eses niveis. Considérase un procesamento potencialmente perigoso realizado con datos persoais de 5.000 ou máis individuos. Ademais, hai varios supostos: os tratamentos que delimiten perfis, os datos especialmente protegidos ou os de menores tratados a grande escala. No caso dos orzamentos participativos, estaríamos no caso de delimitación de perfis, que sería o primeiro suposto. Tomando como referencia a Directiva 2000/31 sobre comercio electrónico e os artigos 12, 13 e 14, onde se regulan as responsabilidades dos diferentes prestadores de servicios da sociedade de información, pódese estimar que a responsabilidade do tratamento de datos na contorna digital correspóndese coa denominada responsabilidade en cascada. Isto obriga a identificar públicamente os fornecedores de servicios e as súas funcións, así como a determinar un regime de responsabilidades dos prestadores de servicios que realicen actividades de mediación, como as de transmisión, copia, aloxamento e localización de datos na rede. Neste caso, o responsável sería quen contrata o servicio, aínda que fose adxudicado a unha empresa que, a súa vez, subcontratase o tratamento de datos. Para isto, por certo, requírese a existencia dun consentimento da subcontratación por parte da entidade que representa o Concello de Santiago. Deste xeito, gustaríasenos tamén que se nos aclarase aquí se por parte do Goberno local era coñecedor de que a empresa adxudicataria da elaboración dos orzamentos participativos mantía esta subcontratación na prestación deste servicio de tratamentos de datos, como require a Axencia Española de Protección de Datos, e tamén nos gustaría coñecer cal é a valoración que fai o Goberno municipal a respecto do posible impacto cuantitativo nas propias votacións. Gracias, Rubén. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Pois efectivamente atopámonos diante de dous casos de suplantación de identidade nunha votación de orzamentos participativos que están a ser investigados pola Axencia Española de Protección de Datos, o que quere decir que dende unha mesma IP teñen votado 20 persoas diferentes. Efectivamente, ao menos recollido polos medios de comunicación, existe unha admisión dun empleado da empresa subcontratante, neste caso Ciudadanía, de fragilidade do sistema. Claramente, a Lei Orgánica de Protección de Datos de carácter persoal, a 15/1999, que se ten referido, no artículo 12, di que, por escrito, o doutro modo que acredite o seu contido, tense que recoller, ben sexa, nun contrato aparte ou incorporado no mesmo contrato, que o encargado do tratamento só tratará os datos conforme as instruccións do responsable do tratamento, que non aplicará cun fin distinto que figure en dito contrato, nin os comunicará para a súa conservación a outras persoas, e, ademais, incorporará medidas de seguridade establecidas no artigo 9 da propia lei, na que di que haberá unhas medidas técnicas e organizativas que eviten de alteración, a perda, tratamento ou o acceso non autorizado. Unha sentenza da Sala de Contencioso Administrativo de Audiencia Nacional de 2005 di que se entende que se o contrato contén as garantías exixidas polo preceptivo artigo 12, pois se asumiría que no caso de que non fora así, di a mesma sentencia, que o que acontecería sería pois aplicar o artigo 11, é dicir, que a empresa, neste caso, o subcontratante, debería obter o consentimento de todos os interesados para poder traballar nese sentido. Ben, nos sempre a gas de mellor opinión en dereito, pois,
poderíamos entender que se recolle nas cláusulas administrativas particulares do contrato, na páxina 15, na páxina 12, cando se fai referencia que, en calquera caso, estará suxeto ao cumprimento do protocolo municipal de seguridade para a protección de datos de carácter persoal, así como toda a legislación vigente nesta materia, e cando fala de que se compromete efectivamente a protexer axitadamente e facer que se utiliza de mantita información únicamente para o cumprimento dos obxectivos do proxecto. Si fora así, é dicir, entendendo que non houbera outra interpretación mellor en dereito e se aceptara que desta maneira se estaba cumprindo o artigo 12, claro, a pregunta é onde aparece no expediente o protocolo municipal de seguridade para a protección de datos de carácter persoal. Onde aparece no expediente, non digo que non existe, digo no expediente, onde aparece no expediente unha constancia fehaciente de que se lle entregou ese protocolo á empresa Cidadanía. Onde aparece no expediente unha certificación fehaciente da aplicación dese protocolo de seguridade. Onde se certifica a entrega ou a destrucción ou o bloqueo dos datos, porque no expediente non está. Outra pregunta, se ten aberto un expediente informativo para saber que é o que aconteceu, é dicir, como é posible un acceso non autorizado a estes datos, polo tanto incumprindo ese artigo 9. Se ten comprobado, non digo no 100% dos casos, pero si ao menos cunha mostra suficientemente representativa estadísticamente que non houbera máis casos. Si se abriu ese expediente informativo, que servicio instruiu ou está instruindo ese expediente? Contratación? Secretaría Xeral? Porque non aparece no expediente tampouco. Nese caso, que é un instructor e cales son as conclusións a día de hoxe. Moitas grazas. Alejandro. Sí, gracias, alcalde, muy brevemente. Bueno, yo siento, señora Rozas, que no le gusten mis fábulas o mis alegorías, yo las hago para que usted entienda mejor la gravedad del problema. Vamos punto a punto a sus respuestas. Respecto a la primera, faltó usted a la verdad, faltó groseramente a la verdad, pues usted conoció, o la empresa conoció la suplantación 10 meses antes de que interviniera la Agencia Española de Protección de Datos. Respecto a la segunda respuesta que dio, ha utilizado usted un sofisma o una falacia. Claro, dice usted que no constan más suplantaciones. Lo que no consta es que las 1.500 personas que supuestamente participaron fueran reales. Eso es lo que no consta. Respecto a la tercera pregunta, ¿reconoce usted que se inhibió ante la posible comisión de un delito? Porque una suplantación de identidad es algo grave y puede integrar un delito de usurpación del Estado civil. Respecto a la cuarta, ¿falta usted a la verdad o se ha manipulado el expediente? Porque yo consulté el expediente y en el expediente no figuraba ningún documento que acreditase o la destrucción de los datos o la devolución de los datos por parte de la empresa. Por lo tanto, vuelvo a insistir, o falta la verdad o se ha manipulado el expediente, y a partir de ahora, señor secretario, cada vez que yo vaya a ver un expediente, le ruego o le voy a pedir que levante una diligencia respecto de lo que yo veo y dejo de ver. Y respecto a la quinta, ha faltado usted a la verdad, porque claro, es que esto es muy serio, lo que se ha dicho aquí, está en relación además con otro expediente que creo que consultó el otro día también el señor Muiños. Y respecto a la quinta pregunta, se falta la verdad porque las medidas no están detalladas en ninguna parte, lo único que hay son remisiones genéricas. Señora Rozas, yo creo que a usted lo que le correspondía era explicar el porqué de las omisiones y no negarlas, pero bueno, ha decidido usted encastillarse en una cierta soberbia. Yo creo que si hubiera reconocido una cierta negligencia, pues no lo hubiéramos aplaudido, pero bueno, pues todo hubiese quedado en el reconocimiento de una negligencia. Ahora lo que no sabemos es si estamos ante una manifiesta incapacidad para idear un proceso con garantías o estamos ante la oculta intención de idear un proceso fraudulento. Eso sí, yo creo que usted ha quedado desacreditada para seguir dirigiendo un proceso de esta naturaleza, y no tanto por unas omisiones que podrían ser a título de negligencia, sino por esa soberbia y sobre todo porque usted no ha hecho el más elemental propósito de enmienda. Y simplemente medio minuto para concluir. Hago una pregunta añadida. Mire, ¿usted le ha pedido disculpas a los dos vecinos cuyas identidades sí han sido suplantadas? Claro, tengo ciertas dudas, ¿no? Tengo ciertas dudas porque usted en su momento, cuando tomó posesión como concejala, marcó distancia con los funcionarios de su departamento. De hecho, se instaló en el Pazo de Resoy en vez de trabajar en Galeras. Claro, si usted ha hecho lo mismo con estos vecinos, si usted no les ha pedido disculpas, si usted marca también distancias con los ciudadanos en un asunto tan sensible como esta, acabará usted encarnando pues el clasismo político más elitista. Acabará usted encarnando pues lo que podríamos calificar como el progresismo Chanel número 2. Yo le pido que sea usted humilde y que al menos a esos dos ciudadanos que han sido víctimas de una acción ilegítima en el marco de un proceso público y como consecuencia de su negligencia, los llame, aunque sea 10 meses o 12 meses más tarde, y les pida
bueno, humildemente no es humillarse, simplemente humildemente, disculpas por la negligencia municipal, como le pido también que haga un cierto propósito de enmienda y que no porfíe en el mantenimiento de un sistema que no tiene garantías. Nada más, gracias. Estaba preguntando a María se quería que fixéramos a utilización dos 5 minutos de grupo. Eu simplemente unha valoración, señor Brunete. Eu incido no que decía María, non sei que necesidade ten de que María compareza se xa leva meses aseverando en medios de comunicación e non é unha novidade, teno feito con outros membros do grupo de goberno. Ademais con aseveracións moi duras, sempre, non? Vostede di continuamente, xulga definitivamente aos concelleiros e concelleiras, teno feito co señor Jorge Duarte, teno feito co señor Xanduro, teno feito co señor Rafa Peña, agora con María, faino públicamente, cando incluso queda claro que iso non aconteceu, non rectifica nin pide disculpas nunca, actúa con feitos consumados, e a súa maneira de facer política. Logo, cando se lle di, é unha persoa moi sensible que se mostra moi sentido e nos provoca graves contradiccións no grupo, porque o vemos como unha persoa terriblemente sensible que verdadeiramente é moi susceptible ás cuestións, pero esa sensibilidade que vostede ten para vostede non a ten para os demais, nunca. E a maneira que ten de facer política é unha maneira de feitos consumados e de aseveracións definitivas. E a fai así, vostede a fai así. Solo hai que escoitalo. Ven aquí, despois de ter comparecido varias veces en prensa, cos seus recortes onde xa acusa directamente, pedindo unha serie de explicacións cando xa ten emitido o xuicio, mantendo unha serie de aseveracións, exixindo unha serie de disculpas, co guión establecido. Claro, isto, ao final, instalase nunha especie de teatro no que explicitamos as posicións, pero vostede non necesita ningún tipo de explicación. Non a necesita. Non a necesita, porque forma parte toda da praxe de facer política. Mire, señor Brunete, eu respeto que vostede pense que non temos que pedir disculpas. Nos levamos 2 anos pensando que vostedes, como grupo municipal de partido político, ya tiñan que pedir disculpas ao conxunto da cidade, despois da última legislatura, pero todavía non escoitei nin a primeira. Ora volvemos outra vez á sensibilidade que ten o Grupo do Partido Popular cada vez que escoita algo, pero nós temos que escoitar cuestións durísimas. Vostede tamén, señor Hernández, tamén ten unha sensibilidade inversa para que lle moleste as cousas que lle decimos, pero non, claro, vostedes non insultan nunca nas súas intervencións. Eu levo meses dicindo ao meu equipo de comunicación que había que verdadeiramente recortar as intervencións que fan no pleno e as frases que din, para que a cidadanía xulgara esa sensibilidade inversa que vostedes teñen. Esa sensibilidade inversa que vostedes teñen, que é terrible. E a teñen, é así. Bueno, que se lle vai a facer? Vale, entón, en ese sentido, eu amosarlle que creo que estas comparecencias, máis alá do que podan aportar o resto dos grupos nun debate, non axudan porque para vostede xa ten feita directamente o xuicio e que non me sinto nada refletido no seu estilo, no seu tono, nin nas cousas que di, señor Brunete. E que xa estou cansado de que os compañeros digan non, logo é unha persoa sentida. Home, pois eu creo que habría que miralo, porque o DSM establece tamén moitas maneiras de actuar dentro da personalidade, porque habría que miralo, porque para ser sentido común as cousas que di son impresentables, e perdoa que yo diga, Entón, bueno, simplemente quería decirlle iso. Non nos sorprende, por moito que ás veces lle riamos, é un reflexo. Por alusiones. No, sí. Por porque o pleno estou levando por alusiones no. Al DSM. No. Ha aludido usted al DSM. Por alusiones no. Señor Brunete, non está na súa quenda de palabra. Que aludió al DSM. Sí, que conste, está grabada. Que conste en acta. Que conste que aludió al DSM. Perfectamente, o dixen, DSM. Por eso. Está o DSM. Siendo médico, además. Sí, evidentemente, claro, por coñecemento. Vostede tamén fala de leyes. María Rozas. Bueno, eu vou utilizar... Perdón, alcalde, cuestión... es el mismo turno. No, é que el utilizou. No, pero es que él no... Como el turno del grupo. A ver, veña. A ver, vas a falar cada vez que queiras. Vai a falar a María. No, pero ¿qué turno es? ¿Es un turno distinto o es... ¿Qué turno? É o segundo turno de María. ¿Y el suyo? O meu do grupo, igual que temos feito en outras comparecencias. Teño intervido tamén como grupo municipal na rolda de grupos, igual que se fai no Parlamento e aquí.
bueno, podo comparecer, non, señor Brunete, porque entrame a dúbida de si realmente quere que compareza. Por contestar ás preguntas, sobre todo do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista Galego, que creo que sí que teñen interés en coñecer os detalles, non? Por unha banda, claro que existe un expediente de subcontratación de cidadanía ás outras empresas aprobado en Xunta de Goberno. Existe, pois, facilitar a copia, non? Como todas as subcontratacións que se fan por parte de empresas adxudicatarias do Concello. Non existe ningún importe cuantitativo nos votos, porque, como expliquei antes, estes votos nunca chegaron a aceptarse. En canto os mecanismos de control detectaron unha regularidade e se puseron en contacto coas persoas, nunca pasaron a pasar ese filtro para ser validados, non? Todos os datos teñen o consentimento firmado, en contestación á pregunta do Partido Socialista, todos os datos teñen o consentimento firmado das persoas. Hai un formulario onde se inscriben os datos e existe unha firma das persoas, non? Aportando eses datos. Non son poucos: DNI, dirección, nome e apelidos, teléfono móvil, non son poucos, non? Despois, existe un control automático e anónimo co padrón de habitantes, como decía antes, que verifica que estas persoas estean empadroadas en Santiago. Eso é ir bastante máis alá do que suele ser habitual en outros concellos onde se fan orzamentos participativos. Non todos teñen ese control, pero que sí que é certo que o control base, a plataforma, está en funcionamento actualmente en 40 concellos. 40 concellos, paréceme pois un dato relevante, non? Abriuse un expediente informativo, remitiuse a información por parte da empresa adxudicataria. Esta información trasladouse á Axencia de Protección de Datos o 5 de setembro, e a oficina responsable é a oficina orzamentaria, que é tamén os técnicos os que teñen a responsabilidade do contrato, non? Eu creo que, señor Brunete, que vostede tenlle moito aprecio a chamarme mentirosa. En cada intervención que fai aproveita para facelo. Eu non teño ningún coñecemento, bueno, creo que repitiu como 10 veces na súa intervención, non teño ningún coñecemento, non tive ningún coñecemento desta situación. De feito, entereime pola prensa da suposta suplantación, porque saleu nos medios de comunicación antes que a Axencia de Protección de Datos informara o Concello. A Axencia de Protección de Datos chegou ao rexistro ao Concello a finais de agosto. Antes xa estaba nos medios de comunicación, por onde me enterei eu, non? De todas formas, señor Brunete, por fin recoñece onde ven. Acaba de facer unha súa intervención, non? Socialismo de Chanel. Cantas veces escoitou isto neste pleno? Cantas veces? Cantas veces o dixo o señor Conde Roa? Bueno, antes de pasar a rogos e preguntas, facemos un receso de 10, 15 minutos máximo.